verdad que acompañó y el tramo estaba muy bien para correr. Nosotros tuvimos 50 problemas, pues entre que se me caló, que no sabía ponerle el stage, que no... La verdad que era un tramo para olvidar, pero impresionante, lo pasamos muy bien, el tiempo que corrimos lo disfrutamos muchísimo y creo que es un coche que si conseguimos coger un poco de ritmo lo vamos a disfrutar mucho sobre todo. Hay que decirle a todos os asistentes que este vehículo é un vehículo mundialista da máxima categoría, a categoría World Rally, que estrena só ese Paco, porque foi, bueno, unha cousa así un pouco a correr, é a primeira vez que te subes xa en serio nel para que fixeches un test esta semana, pero é un pouco difícil acostumbrarse tamén a un coche tan distinto. Sí, la verdad que sí, las sensaciones son completamente diferentes, no había conducido nada así en mi vida y bueno, cosas de novatos también, ya te digo, se nos empañó el cristal, no sabíamos dónde desempañar, cosas de primero de rallies, ¿no? Pero bueno, la verdad que las sensaciones son bestiales y el coche es una barbaridad, entonces a ver si lo conseguimos disfrutar mañana. Mañana vamos a disfrutar del seguro. Yo quiero que nos digas cómo se siente un tío pilotando un World Rally Car. ¿Cómo? Porque Víctor ya sabemos cómo es, pero el resto de los mortales, ¿cómo nos sentimos aquí dentro? Como Supermanes, ¿no? O sea, según salimos, creo que hicimos la tercera curva y estábamos riéndonos y diciendo, ¿esto qué es? Esto no nos lo creíamos muy bien, o sea que, bueno, es una barbaridad. La verdad, lo que pasa que, bueno, al final el nivel que tenemos nosotros no corresponde al del coche, está claro, y es una barbaridad. Es muy difícil de conducir, muy exigente cada vez. Ya era exigente el Polo, este es 300 veces más exigente, en un tramo ya ves cómo estoy sudando como la gota gorda, pero bueno, a disfrutarlo. O mellor de todo é que queda todo o rally de mañán para enmendar a plana e para disfrutar deste OptiPro Rally San Froilán. Gracias por poñer en escena, tanto ti como Andrea, este flamante coche e que todos os aficionados podamos disfrutar del. E moita sorte para mañán, que queda todo o rally todavía. Vale, muchas gracias a ti. Fuerte aplauso para os lucenses, Francisco Leonardo, Andrea Lamas, dorsal número 1, que finaliza este primeiro treito cronometrado único do día de hoxe. Mañán teremos o grosso da proba co resto dos treitos. Aquí temos tamén o saúdo da alcaldesa e o concelleiro de deporte. Logo falaremos con ele, dende logo que sí. Aplauso para Paco de Lago e Andrea Lima. Ahora sí podemos acotar ya. Hola, buenas. Bueno, segundo dos principales protagonistas na loita pola victoria, tanto no día de hoxe como na xornada de mañán. Aquí o temos a bordo de un vehículo da categoría R5. Recibe o aplauso do público de Lugo o equipo colosal en número 2 a bordo de Escola Fabia, Alberto Meira e Aurelio Martínez. Alberto, boas noites. Bueno, outra vez en Lugo, última proba, non sei se hai algo de como que de aquilo que se está acabando xa a tempada, pasou demasiado rápido todo. Sí, a verdade que estar aquí en Lugo sempre é un gustazo, non? É unha terra que me encanta, un rally que me encanta e bueno, para cerrar a tempada correndo aquí, pois é todo un orgullo e nada, moi contentos e intentar facer o noso rally que está todo decidido, temos que acabar para ser subcampeóns e Avelino intentar que sea outra vez campeón galego de copilotos e nada máis, a disfrutar e facer disfrutar o público e intentar pasar o mellor posible. Que sensacións vos deixaron o primeiro treito, o único treito da primeira xornada de competición, que se fai de noite, unha cousa típica, bueno, nestas datas en Lugo, 8 da tarde xa de noite, que sensacións vos deixou este primeiro treito para abrir boca do rally? Ben, podíase correr máis do que corremos, porque estaba mellor o treito do que pensábamos, patinaba menos, porque secou case todo, pero ben, tomámoslo cun pouco de calma, e mañán ainda queda todo un día moi duro de rally, a ver o
o tempo se nos acompaña ou non, porque creo que vai chover de noite, entón vai complicar un pouquiño máis o asfalto e os treitos, pero bueno, Lugo é así, un rally moi bonito, moi complicado e nada, a intentar facer o mellor papel posible. Déixame que lle faga unha pregunta a Avelino Martínez, porque quero decir unha cousa a todos vostedes, o campeonato pasa, ven para aquí, que aquí vese nos mellor. O campeonato de pilotos está decidido xa, pero o campeonato de copilotos todavía non. Este home pode conquerir a súa terceira corona. Avelino, quero che preguntar, boas noites, aparte do tramo que vimos de correr, que, bueno, pois é pouco significativo, digámoslo así, canto tempo estuveches esta semana pensando en que podía ser 3 veces campeón galego de rallies? Bueno, a ver, presentouse así o ano, non? O importante, como dicía Alberto, é facer o noso rally, estar o máis arriba posible, se podemos ganar, pero temos que pensar no subcampeonato, máis no meu campeonato absoluto, porque estamos a 18 puntos, o primeiro suma 40, o segundo 34, o terceiro 30, o sea, non está nada para lograr os objetivos, hai que primeiro acabar o rally, que non haya ningún percance, o rally moi largo, o San Froilán é un rally duro, é o que vamos a intentar. Bueno, Avelino, nós desechamos sorte, que se cumplan os objetivos, ese soño que temos todos de correr algunha vez, de chegar o máis longe posible, para ti, espero que se cumpla e que teñas ese terceiro título no peto que ben o mereces. Gracias, a sorte para mañán, non vos vallades, aplauso para eles, Alberto Meira e Avelino Martínez, non vos vallades, por favor, Alberto, porque quero chamar xeta o vicepresidente da Diputación Provincial de Lugo, don Efrén Castro, quero por favor que se achegue aquí. Saúde tamén os pilotos participantes. E falar tamén un poquinho, Efrén, boas noites. Bueno, vicepresidente da Diputación, a institución que máis forte apostan polo rally en Lugo ano tras ano. Sí, aí estamos sempre apostando por o Rally San Froilán, pero tamén por o mundo do motor, non? Axudando os pilotos, e a aposta está clara por o que hoxe está aquí chea esta plaza e en esta provincia pois hai moitísima afición ao deporte ao motor e polo tanto temos que estar aí e vamos seguir apoiando tanto o Rally San Froilán como aos pilotos. Efrén, a Diputación de Lugo é pioneira en facer, creo que xa 18 anos o volante de Diputación, agora veñen algunhas diputacións facendo tamén o seu volante de Diputación un pouco copiando, ¿no? o que se ven facendo en Lugo dende fai moitos anos, que permite ese volante de Diputación, despois dunha selección de pilotos, a un piloto xoven poder correr este rally sin coste algún, o coste a conta da Diputación. Xa, sí, a verdade é que dende Lugo tamén podemos marcar tendencias, non? E non se hai 18 anos que temos ese plan, dai saíron moitos pilotos, acaba de pasar Francisco Dorado, que foi un dos primeiros gañadores, e o que trata ese programa do volante de Diputación é de plantar esa semente e que sempre agroma, porque hoxe hai moitísimos pilotos que pasaron por o volante de Diputación e tamén o gañador deste ano, que estaba aí, estivemos falando hoxe mesmo con el, e tamén disfrutando dese gran premio que correr este rally a coste cero e cun copiloto tan experimentado como Antonio Solórzano, pois é un gran luxo. Dende logo que sí, como Sarrián de Pro, o rally non podía deixar de pasar por o treito de Sarria, supoño que, pues, como aficionado que é, vostede tamén vai a Cuneta, vai a ver o treito, sobre todo a afición que hai en Sarria, ¿no? que congregan moitísimas aficionados e moitísimos equipos participantes tamén no San Froilán. Sí, a verdade é que o tramo de Gollán non só os de Sarria, sino moitos aficionados lle teñen moito cariño e tamén Sarria responde, non? Sarria responde indo a Cuneta a animar, pero tamén responde con moitísimos equipos que hai hoxe correndo aquí e, polo tanto, pois Sarria é unha mostra máis de toda a afición que hai na provincia de Lugo o deporte do rally. Efrén, gracias polo apoio incondicional da Diputación de Lugo a este rally ano tras ano, que siga así e nos brindaremos un bonito espectáculo, os pilotos, os aficionados disfrutaremos. Estaba facendo unha conta así por riba, máis ou menos co número de inscritos que ten a proba, en torno a 1000 persoas solo formando parte da familia do automobilismo galego que ven a Lugo esta fin de semana a disfrutar de todo o que se nos pode ofrecer. E iso é gracias á Diputación tamén, queremos agradecer o apoio incondicional que ten co rally e que siga durante moitos anos. Gracias. Moitísimas gracias a vos e a disfrutar deste grandísimo rally.
Un aplauso, por favor, para o vicepresidente da Diputación Provincial de Lugo, don Efrén Castro, que sirva tamén este aplauso para despedir a dorsal número 2, Alberto Meira e Abelino Martínez, situados na segunda posición a 8 segundos e 7 décimas do primeiro clasificado. Arrancan xa o Escola, aparcan en Ramón Ferreiro a descansar para mañán. Presidente, vente para aquí donde están las autoridades. Están aquí, pasa por aquí. Bueno, más participantes. Ojito porque llega el líder del rally. O líder da prova, mellor tempo no treito de Guillar, dorsal número 3, cantando as notas Brais Mirón ao volante. O gran Dani Berromas. Bueno, Dani, que alegría nos da verte nesta última prova, e ainda por riba, con esa sensación, con esa cara que nos traes de haber pasado un treito espectacular e sobre todo conseguindo o mellor tempo na primeira xornada de competición de hoxe. Sí, ao final creo que o tiñamos bastante claro, non? Xa prometimos ontre na roda de prensa que íbamos a arrancar o ataque desde o primeiro metro e, bueno, era un tramo que conocemos ben, levamos, bueno, participando moitas edicións este rally xa, e tiñamos claro que, bueno, nesta condición, así con que estivera resbaladizo, en mala condición, en a noite, sabíamos que, bueno, era un momento de lanzar un pequeno ataque para intentar coller unha renta e saiu ben. A verdad que disfrutamos moito polo tramo, moi bonito, pero bueno, o rally mañán está claro que será moi largo, non? Ao final o principal vai a ser non cometer un erro, pero bueno, vamos a intentalo desde o principio pola mañán outra vez. Teño a sensación de que este rally é un pouco unha carreira coa careta quitada, non? Xa non hai xogo campeonato, xa non hai en que pensar, bueno, pois o mellor un mal resultado, un abandono pode condicionar o resultado da tempada. Aquí dá a sensación de que xa está todo solucionado e vai a ser o único ápice da prova loitar por a victoria desde o inicio. Sí, ao final eu creo que é unha suma de cousas, non? Creo que ao final tamén o feito da suma de kilómetros que levamos durante todo o ano a bordo do coche, porque ao final as primeiras probas andíamos variando moito de coche, creo que eso pois lastrou un pouquiño o noso ritmo, ao mellor, e bueno, ahora estamos acostumbrados ao Skoda, contentos, temos un setup no que vamos cómodo e temos as cousas claras e, bueno, vamos a loitar. Está claro que a loita polo supercampeonato, como decía, está aberto, Brais tamén podería, por hipotéticos casos, chegar a ser campeón galego de copilotos, o cal, bueno, hai que facer un bo rally, e si é certo que non temos ninguna presión e vamos a intentar loitar polo rally desde o principio de mañán. Dende logo que sí. Vasme a permitir, por favor, voulle pedir a presencia de don Javier Arias, delegado territorial da Xunta en Lugo, si é tan amable. Bueno, pues esperamos un poquinho máis por él. E mientras tanto despedimos ao líder do rally. Imos alá, Dani, Brais, sorte para mañán. Aquí teñen os primeiro equipo que pega forte en riba da mesa, liderato nesta primeira xornada de competición para o dorsal número 3. A bordo da Skoda Fabia R5, o Team Cleaner, aplauso para eles, a descansar para mañán, e o seguinte piloto escena. Máis pilotos, xa temos aquí dorsal número 4. Aplauso forte, por favor, para este equipo mitad galego, mitad cántabro, Antón Pérez Orozco, Paloma Mójica. Bueno, Antón, rápidamente, que temos aí unha cola tremenda, coche novo, vivo do país veciño, de repente todo a correr para chegar ao Xanfro. Sí, por favor, quítame la cara mala que tengo del primer tramo porque se nos salió un manguito el turbo ahora. Casi no llegamos aquí, venimos sin turbo, empezamos, esperemos que no acabemos como empezamos. Solo eso. Bueno, mañana queda moito rally, espero que a experiencia con este coche sea satisfactoria para todos vos. Sorte. Gracias. Aplauso para Antonio Pérez Orozco e Paloma Mójica, dorsal número 4, que abandona xa este podium o 46º
Rally San Froilán Optimiel Pro. Imos xa co seguinte participante. O seguinte a escena dorsal número 5 a bordo de Citroën C3 Rally 2, 6 vehículos da categoría de Rally 2 e un vehículo da categoría World Rally Car para pelexar pola victoria final na proba. Temos aquí a Santi García e Néstor Casal. Vamos pedir, por favor, que non vos baixedes, Santi, porque hai moita cola, pero quero saludarvos e preguntarche, bueno, debutas con este coche, que sensacións che deixou o primeiro treito? Bueno, un pouco, así, ben, íamolo pasando moi ben, pero somos conscientes ao pasar polas curvas que temos moito margen ainda de mellora e que se pode dar moitísimo máis. Pero bueno, é unha sensación moi boa aquí con este coche, sobre todo experimentar nun rally de máis de 100 kilómetros, como se dan as cousas e ir collendo feeling pouco a pouco. Exactamente, sobre todo disfrutar do coche, destes tramos tan bonitos e tamén moi difíciles, pero bueno, é un rally mítico do Campeonato Galego, o Rally San Froilán, é a primeira vez aquí, e nada, vamos a pasalo ben e intentar acelerar o que se poida. Gran coche, gran copiloto, moita sorte para mañán. Gracias. Aplauso para Santi García, Néstor Casal, dorsal número 5, que abandonan este podium aquí en Ramón Ferreiro. Deitanse esta noite no centro da cidade e mañán afrontan a seguinte parte do rally máis pilotos dorsales número 6. Vamos pedir que non vos baixedes, César Garabato, Santi Nieto, César, bueno, outro debut con este coche, que sensaciones che deixou o primeiro treito, como foi a cousa aquí na noite de Lugo? A verdade, de momento moi boas, non podemos pedir máis, non probamos o coche prácticamente, estamos nos adaptando, e o resultado que temos, estamos contentos, vamos. Bueno, mañán que vamos a propor nesta estrela do Hyundai i20 R5 Pinto 2005 como viñade? Pois o importante vai ser rodar e acabar. Faremos o mellor posible, pero non podemos prometer nada, que isto é unha lotería. Sorte para mañán, que disfrutedes vos e que disfrutemos nós con vos. Sorte, amigo. Gracias, amigo. Aplauso forte para César Garabatos, Santi Nieto, dorsal número 6. Outro lucense, máis para baixo un poquinho, por favor, neste caso, César González e Miguel Peña. Vou pedir que non baixedes, que hai unha cola tremenda. César, Miguel, boas noites. Bueno, benvidos a Lugo. Un R5 para plantarse aquí neste 46º Rally Pro San Froilán. Como foi a cousa neste primeiro treito? Pois a verdade é que, bueno, pois adaptándonos a un coche que é novo para nos de todo, que nunca nele estuvemos, bueno, pois bastante ben. Fomos de menos a máis polo tramo e pillamos un quinto scratch, que está moi ben para non conocer o vehículo. Entendo que ao largo do día iremos progresando, avanzando con ele e mellorando. O día do sábado promete, entón? Eu creo que sí. Antes o decía, gran coche, gran copiloto, moita sorte para mañán. Moitas gracias. Aplauso para César González e Miguel Peña, dorsal número 7. Ollo o seguinte participante, outro lucense, dorsal número 8. Ademais, teño que decirles que este equipo, baixa un momentinho, por favor, para que se che deixa, este equipo proclamouse este ano campións galegos de Rally Sprints. Estamos falando de Antonio Fernández Valcarce Ventura. Boas noites. Moi buenas. Bueno, estamos aquí na casa, en Lugo, para os 46º Rally San Froilán. Non se podía faltar a cita, e ademais cunha loita importante que hai aí nestas copas que ten este campeonato galego. A verdad que sí, a verdad que deseando que chegue esta cita todos os anos, porque ao final na casa sempre está un máis contento para correr. Encima, bueno, nos ganamos fai pouquiño o campeonato gallego de Rally Sprints, pois mañá sería perfecto poder ganar tamén a Pirelli B e cerraríamos un ano moi bon. Ademais, competindo coa escudería organizadora, co esforzo que fai por estar aquí, temos que darlo todo. A verdad que sí, a verdad que como todos os anos fan un rally espectacular, e máis aquí no centro de Lugo, como antigamente, espectacular. Bueno, eu quero falar
moi brevemente, pero quero decirlo, importantísimo a seguridade. Sí, sí, o máis importante ao final de todos é a seguridade tanto dos que corremos como dos asistentes ao público. Entonces, mañá a xente que se coloca en sitios altos e disfrutar do día. Eu quería enlazar isto da seguridade porque quero pedir, por favor, a presencia da subdelegada do Goberno, doña Isabel Rodríguez. Un aplauso, por favor. Saluda aos equipos participantes. Hola, Isabel, vámonos a por aquí para que nos besen a todo o mundo. Falamos da seguridade e a delegación do Goberno, a subdelegación do Goberno, tan importante nesa coordinación das forzas e corpos de seguridade que sin eles sería imposible facer ningunha proba deportiva, menos unha proba automobilística. E isto temos que agradecer a vostede, dentro da subdelegación do Goberno, co ben que está representado o Goberno aquí en Lugo, Isabel. Gracias. Bueno, temos que agradecer ás forzas e corpos de seguridade, non tanto a Garda Civil como o sector de tráfico, Policía Nacional e tamén, por suposto, pois bueno, a seguridade que ten a organización do rally, así como tamén as policías locales, Protección Civil, bombeiros. Efectivamente, sin esa seguridade, pois os pilotos non poderían correr como lles gustaría correr e os aficionados non poderían velo, non? E logo tamén, como decía el, pedirlle tamén aos aficionados que cumplan as normas que lle indique a organización para que todo se desarrolle perfectamente e eles podan pois, disfrutar tamén do rally, que son os verdadeiros almas deste rally de San Froilán. Somos protagonistas, pero vostede, eu quero dicir, non perde un Rally San Froilán. Fiel a cita, fan número 1 do rally, sempre aquí presente. Temos que agradecer, o comité de organización ten que agradecer a presencia de todos os políticos, todos os estamentos públicos que apoian o rally, pero vostede incondicionalmente, que ano tras ano está aquí nestas ceremonias, apoia o rally e, sobre todo, pois, fai forza neses temas de seguridade para que todo se cumpla o mellor posible. Hombre, por a miña parte, pois lógico, o Rally San Froilán é unha proba deportiva pois que leva Lugo por toda España, non? Mas tamén este ano, cando hai unha máxima cantidad de competidores, non? Que estades ao tope, os 150. Entonces, bueno, hai que apoialos sí ou sí, non? Ademais, son unhos embaixadores de Lugo pois fenomenales. Entonces, eu veis, desde que estou aquí, ano tras ano estou aquí. E seguirei estando. E nós que yo agradecemos, Isabel, gracias pola súa presencia, gracias polo seu apoio ao rally. E o aplauso para a súa delegada do Goberno, Isabel Rodríguez Ventura, a dormir a Ramón Ferreiro, que se dormimos no centro. Temos que agradecer, falaremos tamén coa alcaldesa. Aplauso para el dorsal número 8, Antonio Fernández Valcárcel, Mitsubishi Lancer Evo T. Máis pilotos participantes. Dorsal número 9, bordo de BMW, Rubén Cera. E non é Cera, Rubén, non é? Como estades neste San Froilán que xa comezou para vos? Todo ben, de momento adaptándonos un pouco para coller ritmo e mañá queda moito. Mañán, que previsión temos do líquido elemento? Vai a facer acto de presencia ou non? Eu creo que a mañá vai ser auga. Ten toda a pinta, vamos. Despois hai que ir vendo. Complícase un pouco porque hai que loitar por esa top 10 tamén. Bueno, nós vamos estar aí por si pasa algo, pero non é a nosa liga esta. Estamos aquí gracias ao coche que se portou fenomenal todo o ano, tanto a asistencia e todo de 10, gracias a todos eles estamos aquí, o meu irmão co piloto, a miña familia, ao final foi todo un conxunto que acabou os rallies todos, estamos aquí con un coche impensable, vamos. Vos sodes o Rally San Froilán. Sorte, amigos. Moitas gracias. Aplauso para os irmáns Cera, dorsal número 9, a bordo de BMW Compact, máis pilotos participantes. Chega xa o dorsal número 10, pollo a este equipo que ven disputando a Toyota Iberian Cup no Campeonato de España. Vamos a pedir, por favor, que baixen e damos un aplauso aos integrantes deste Yaris GR. José Lamela, Unai Conde, aplauso para eles. José, buenas noites. Bueno, San Froilán, que che di o corpo? Bueno, que a verdad que xa tiñamos ganas de correr outra vez en Galicia, non? A verdad que super contentos de poder estar aquí e correr un rally como é o San Froilán con as características como ten hoxe, non? Un rally sucio, un rally mítico e nada, mañán espéranos moito día todavía.
estábamos moi acostumbrados agora, desacostumbrachenos porque marchaches ao supercampeonato, pero estábamos moi acostumbrados a ver boas actuacións do teu equipo ano tras ano nas diferentes probas do Campeonato Galego, e iso nos alegra porque sei que mañán vai haber moita tela que cortar aínda. Sí, xa fixemos un bo tempo ahora no tramo este, e, bueno, mañán esperamos poder ir pouquiño a pouco collendo o ritmo co coche e tratar de facer un bo papel. Dende logo, si, eu quero pedirlle, por favor, e quero pediros un forte aplauso porque eles veñen aquí a correr, pero aquí tamén hai debutantes. Na parte política temos unha debutante e alcaldesa de Lugo, doña Paula Alvarellos. Aplauso para ela, por favor. Saúda aos concorrentes. A alcaldesa de Lugo que debuta, que fai o seu debut nos rallies na cidade de Lugo. Alcaldesa, boa noite. Bueno, o primeiro, gracias por asistir a esta ceremonia e, sobre todo, gracias de parte do Comité de Organización por facilitarnos de a máxima maneira que podamos estar aquí no centro, en Ramón Ferreiro, que eu creo que é un sitio donde os eventos importantes se levan a cabo e o Rally San Froilán con 46 anos de historia, eu creo que é o evento non só máis importante da cidade de Lugo, sino de toda a provincia. Sí, dende logo, o Rally San Froilán é mítico. Eu inaugurome como alcaldesa, pero son lucense, polo tanto, coñezo o Rally San Froilán. 45 anos consecutivos que non se consiguen así como así. E, polo tanto, o Concello estará sempre aí, poñendo todo a súa disposición de toda a organización. Quero darlle a noraboa a Maite, como sempre, a Maite Vilanova, a vos, a todos os que participades e a eles, que son, como decía, a súa delegada de goberno, os auténticos protagonistas. O Concello de Lugo sempre estará aí ofrecendo os seus espacios públicos, por suposto, e todo, tamén a policía local, os bombeiros e todo o que sexa necesario para que se faga ben esta organización. Temos un concelleiro de deportes, Jorge Busto, que tamén está aquí, que constame que traballou moito para que fose aquí e creo que vai a ser un éxito. Dende logo que si, alcaldesa, esta semana, estos 15 días previos, llevamos moita xente aquí coas festas do San Froilán que traen a todo o mundo a Lugo, pero co Rally tamén temos un motivo para que veña a xente a Lugo. Comentaba antes, en torno a 1000 persoas forman a familia do Campeonato Galego e isto temos que sumarlle os aficionados que veñen de todas as partes e son unha boa nova para que teñen unha excusa máis para vir a Lugo, non só a Muralla, non só a San Froilán, sino que tamén teñen unha excusa co Rally e que poidan vir aquí a disfrutar da calidad das súas xentes, da gastronomía, da beleza dos seus paraxes e de todo o que Lugo ten que ofrecer. Dende logo, mira, Lugo ten moitos motores, temos moitas cousas que nos dan moita puxanza. O deporte é unha, porque Lugo, sempre o decimos, é deporte. Este deporte, este rally, con súa historia, que é mítico, sigue atraendo moitísimo. É un bo colofón para as festas de San Froilán, este rally San Froilán 2024. Estamos encantados e que sigamos así outros 45 anos consecutivos. Oxalá, aquí houve moitos pilotos con historia, como Carlos Sainz, que pasaron por aquí. Esperemos que a historia siga se escribindo e podamos seguir disfrutando moitos anos máis deste rally. Gracias, noraboa por ese debut, que sexa por moitos anos o poder vela aquí na cidade, e gracias de corazón por apoiar a proba máis importante da provincia. Gracias. Pois moi ben, aquí estarei todos os anos e que sean moitos, por suposto. Hasta logo. Gracias, alcaldesa. Aplauso para doña Paula Alvarellos, por favor, amigos. José Lamela, Unai Conde, con Toyota Yaris GR da Copa. Vamos a ver mañana dónde se sitúan e arrancan xa para descansar aí en Ramón Ferreiro, no centro da cidade, donde este rally ten epicentro nesta 46ª edición, o San Froilán Optimil Pro, no centro da cidade, máis pilotos galegos. Outro, cuidado, porque este equipo é o Corvo, é o equipo do Corvo, con un treito complicado, Pedro Reifa, que é bo conocedor dele, sobre todo con moita ilusión de estar aquí na salida deste rally. Pedro, boas noites. Boas noites, sí, é un ano máis, xa debe ser a miña 13 ou 14 edición, e moi contento de estar aquí un ano máis, o pedazo rally que hai, e o tramo do Corgo, pois xa é o da casa. Bueno, no Corgo vamos a dar o doble peito, pero queremos acabar este San Froilán para finalizar este ano con bo sabor de boca, verdad, Pedro? Home, sí, esa é a idea sempre de participar, facer o mellor posible e intentar acabar, claro. Pois a descansar en Ramón Ferreiro, que mañán queda moita tela que cortar. Sorte, amigos.
Moitas gracias. Pedro Reija e Alberto Acción co 306 GTI dorsal número 11. Eu non é que sea un suicida, non é que sea un suicida. Báixense, por favor. Báixense porque o rally ten de todo. Para o motor se eres tan amable. O rally ten de todo. Ten emoción, ten velocidade. Baixa por aquí. Baixar por aquí. Quero que lle des un forte aplauso a Manu Souto e a Raquel Frillanes. E vou a pedir, por favor, aquí a presencia de Laila Porta. Aquí no medio é onde vos quero ver a vos. Eu quero vos contar unha historia moi rapidinha. Sei que hai moita cola e que hai moita xente que ten que pasar por aquí, pero bueno, esta foto destes dous piloto e copiloto que son parella, no 2023, finalizando o rally, fixéronse campións da Pirelli Driver Autia Top 10C. As voltas que da vida fannos vivir unha situación nesta enfermedade a que todos tanto medo lle temos, pero que nos convirte en superhéroes e que gracias ao tesón e a vontade da miña princesa Laila están aquí no rally e quero que lle brinderes un forte aplauso porque están aquí solo por o valor que teñen. Amigos, non vos vou a decir nada. Todos con toda a forza do mundo, vamos a disfrutar deste rally como nunca. Laila así o quixo e nós temos que cumplilo porque esa é a forza que vamos a dar para que supere todo e ganes o rally máis importante da tua vida. Sorte, amigos, non vos digo nada máis. Levamos no corazón a todos. Aplauso para eles. Manu Souto, Raquelina Rodríguez. Aí estemos. Que nada pare a vida, que nada pare a pasión e a ilusión que este equipo desborda por o mundo do motor. Oso Motorsport, Manu Souto, Raquel Rodríguez. Sorte para mañá. Bueno, máis pilotos, baixame un poquinho, por favor, Rubén. Máis pilotos, eu vexo estes coches, estes BMWs e digo, como van a sufrir mañán Rubén Santás? Como vai a ser a cousa? Porque pinta que esta noite Reza para que non chova. pintan bastos, Seica, pero vos pasarlo ben co coche. Sí, no, se chove damos espectáculos, se está seco intentamos correr. Temos que pasar ben sempre. Bueno, pois intentar correr e dar espectáculo que queremos nós. Sorte, amigos, que vaya todo ben mañán. Gracias. Aplauso para el dorsal número 14. Coge, por favor, coge. Dorsal número 15. Escudería Millo Vicente, Rubén Díaz e Iago García. Bueno, Radio da Casa, escudería organizadora, sonriso na cara. Que nos tedes que contar? Bueno, o Rally da Casa é o primeiro rally para nós, estrenamos coche e vimos dun golpe, con lo cual a facer kilómetros a aprender. Bueno, queda moito por diante, queda moito que disfrutar tamén. Exactamente, mañá seguramente seña un día complicado, entonces habrá que empezar pouco a pouco a tantear e a ver como vai o día. A descansar, amigos, sorte para mañán. Gracias. Aplauso para el dorsal número 15, Rubén Díaz, Iago García. Máis pilotos. máis lucense, neste caso Marcos Díaz e Víctor López, dorsal número 16, tamén con BMW Marcos, dende Sarria ata Lugo, percorrendo todos os concellos para disfrutar dun rally emocionante, este 406º Rally Civil San Froilán. Sí, moi contento de estar aquí, outro ano máis, no Rally da Casa e a disfrutar. Bueno, que nos espera mañá? Porque tienes un especialista das traccións traseiras, agora con BMW, con Sierra anteriormente. Que nos espera para mañá? Mañá, en principio, chover. Auga mañá, e depois xa veremos a ver como vai a cousa. Temos zapatiños para chuvia ou non? Sí, hainos. Bueno, pois entón a divertirse, amigo, sorte. Veña, gracias. Aplauso para el dorsal de las 6. Marcos Díaz, Víctor López.
Máis pilotos. Temos xa un Skoda Fabia da categoría M5. Tamén debuta con este vehículo Rubén López de José Ángel Fuente. Rubén, tamén de Sarria, como se vos deu por estrenar este M5 aquí no Rally da Casa? Bueno, este ano que só fixemos o Rally Springs e xa tiñamos todo decidido, pois digo, bueno, xa que non nos xogamos nada neste rally, vamos probar algo superior, a ver como vai. E que podemos esperar deste superior? Bueno, de momento moita adaptación, non? Salín agora un pouquiño perdido, pero bueno, a verdad, ben, contentos, o coche é unha pasada, todo moi diferente ao que estamos acostumbrados, pero ben, cómodos e divertindo. A espera de chegar a Sarria para Mogollán, que, bueno, seguro que teño na mente dende o momento no que sale. Sí, está... Para nós está ben planteado. Mañá entrenamos por aquí pola mañá, adaptámonos ao coche e a tarde na nosa terra a ver se podemos forzar un pouco máis. Sorte, amigos. Gracias. Aplauso para Rubén López, José Ángel Fuente. Máis vehículos participantes, neste caso dorsal número 18, Sergio Bello e José Alberto Rodríguez, tamén con Skoda Fabia N5. Sergio, boas noites. Bueno, como afrontamos de San Froilán despois de venir de correr xa no primeiro treito de Villar? Como foi a cousa? Bueno, fomos moi tranquilos, estamos estrenando o coche, tamén nos estrenamos nos rallies, entonces vamos a ir tranquilos e ver a ver que é o que pasa mañán. Estás ben acompañado aí á dereita, o Copi Alberto de Iago Camaño, supoño que te guiará perfectamente para levar a bo porto. A verdade é que sí, que é unha tranquilidade ir con el porque é un gran profesional, entón vamos a ir moi seguros. Sorte no debut, que vaya todo ben. Moitas gracias. Aplauso para Sergio Bello e Alberto Rodríguez. Máis pilotos da escudería Miño, Mario Sáez, Bran Carballo con este 318, Mario. 328, perdón, que me levou, non miro a parte de atrás. Como estás? Ben. Contentos, o primer tramo coa mesma mentalidade sempre, salir a correr desde o metro cero hasta que se acaba o rally. E bueno, cando chega a zona da casiña, que? Como a resto. Hai que non se pode levantar a ningún lado. Bueno, pois sorte para mañá a descansar no día de hoxe, que queda moita tela que cortar ainda. Vale, perfecto. Aplauso para eles, Mario Sáez, Bran Carballo. Plagado de pilotos lucenses, neste caso dorsal número 20, César Díaz e Manuel Rodríguez. César, bueno, ano tras ano non fallas ao Sanfro co teu 205, intentando pois disfrutar e estar o máis arriba posible, supoño. Sí, claro, sempre intentamos salir no Rally da Casa. Este ano, a verdad, tiñamos moito cacao co rollo dos alquileres, sacábamos 5 coches aquí, pero bueno, miramos de intentar salir e disfrutar o máximo posible. Sorte, amigo, que vaya todo moi ben, que disfrutemos con vos mañán. Gracias. Aplauso para César Díaz, dorsal número 20. Dorsal número 21, máis BMWs, Marcial Cela e Marcos Juanes. Eu quero vos preguntar, Marcial, como vai a ser a xornada de mañán con isto que pinta que esta noite din que vai chover? Non sei como vamos a fazer. Moi complicado, 2 anos sin correr vai ser moi complicado. Bueno, pero conocimiento do terreno, por lo menos. Sí, de algún tramo sí. Mañán que esperamos? Esperamos chegar ao último tramo, por lo menos. Pois esperemos que se cumplan os vosos soños e que disfrutemos todos aquí. Sorte. Gracias. Aplauso para eles, dorsal número 20, Marcial Cela e Marcos Juanes. Dorsal número 22, David Jacobe, Pablo Besteiro, tamén con outro BMW Compact, moito BMW, hai moita xente rica aquí en Lugo, non sei, estes coches alemáns, regálanos ou como vai o conto? Son duros. Son vos, entón? Salen bastante vos.
Bueno, mañán que vamos a facer? Porque hoxe disfrutache, supoño. Hoxe disfrutamos, sí. E mañán que? Apretar algo. Un pouco. Un pouquiño, sí. Donde te ves apretando un pouco? Láncara. Ou Corgo. Ou Corgo. Láncara ou Corgo? Sí. Sorte para mañán, amigo. Gracias. Aplauso para el dorsal número 22, David Jacobe Pablo Besteiro. Vamos a pedirle dorsal número 23, Adrián Varela. Tira un poquito, que tienes mucho aceite. Te pedimos, después hablamos. Dorsal número 23, Adrián Varela de Garfente. Tengo unha pequena avería no coche que tira moito aceite. No chan non queremos tampouco que haya ningún risco que leve aderezado algún problema co líquido elemento que vai vertendo o vehículo. A ver se reparan na xornada de mañán poden nos dar moitas alegrías. Xa temos máis vehículos participantes. Dorsal número 24, Alberto López e Juan Maceda. Vamos a falar con eles. Bueno, Alberto, Juan, boas noites. Estamos aquí en Ramón Ferreiro, todo o mundo pendiente de vos. Contádenos, como foi a cousa hoxe? Boas noites. Bueno, ben, zonas bastante sucias e tal, pero bueno, fomos termando o que podemos. Cal é o treito máis difícil dos de Outeiro de Rei, Ponxe ou Guillar? Os dous andan aí. Os dous teñen a súa salsilla, pero sobre todo o Guillar ten zonas fastidiadas e rápidas e, bueno, hai que ir facendo. Vais decidir moito aí? Sí, bueno, ao largo do día decidirase moito. Sorte para mañán, amigos. Moitas gracias. Aplauso para el dorsal número 24, Alberto López e Juan Maceda. Máis vehículos participantes, dorsal número 25 competindo con a escudería Miño. Aquí temos outro BMW de Ángel Tato, David Fernández. Ángel, como estás? Moi ben. Como foi a cousa hoxe? Bueno, bastante ben. Para ser a primeira vez que corro, pois, bueno, penso que bastante ben. Que sensación che deixou esa primeira vez? Unha sensación boa. Mañán promete. Se houve sensacións boas, mañán queda todo o día para disfrutar. Mañá vamos por todo. Pois sorte, amigo. Venga, gracias. Aplauso para el dorsal número 25, que abandonan xa esta plaza de Horta do Seminario con seu BMW. Máis vehículos participantes. Ollo, por favor, voulle pedir, se é tan amable, porque quero que lle brindedes un aplauso a un deportista total, un home que marcou un hito, unha época no triatlón e agora metido a piloto de carreiras. Forte aplauso para Iván Raya. Acompañado dereita por Iván López. Bueno, Iván, salida do rally, unha proba máis, vas completando probas, kilómetros ao largo de tempadas, supoño que con moi boas sensacións, aparte no equipo Breva Motor. Sí, a verdad que estamos moi contentos no equipo, mira, podemos correr con coche bo. Sí que é certo que ahora estaba me costando entrar aquí ahora no tramo, no primeiro tramo que estaba moi sucio en ritmo, pero eu creo que mañán xa vamos a ir ben despertos, ben activos, despois de probar ahora o coche. Bueno, correr o San Froilán fai ilusión porque foi o último rally que corrín fai 5 anos e comenzar aquí outra vez, acabando en Lugo, que é terra de rallies tamén, pois mira, contentísimos. Que similitudes podemos atopar entre o que facías e o que ves facendo ahora? Non sei, a mellor concentración, disciplina, sacrificio para sacar os resultados? Pois eu creo que son todo kilómetros. Ao final, cantos máis kilómetros faz, máis feeling tes tanto na bici como no coche ou nadando ou no que fagas, non? E logo que che guste. A min isto encántame, así que espero que algún día pois poida correr rápido. Bueno, seguramente que farás, faz falta kilómetros de experiencia. Aquí tes máis de 100 kilómetros cronometrados. Espero que os disfrutedes e que ao final de rally quede ese bo sabor de boca do regusto de facer as cousas ben, o deber cumprido. Vale, a ver se nos vemos na meta. Seguro que sí. Fuerte aplauso para Iván Raya, o triatleta, tamén saluda o vicepresidente da Diputación, José Castro. Dende logo que sí, unha estrela do triatlón que agora, pouco a pouco, vaise facendo un oco no rally. Sorte para Iván Raya, Iván López Pedreiro, sale número 26, con este
Toyota GR Yaris. Temos máis vehículos participantes. Dorsal número 27. Vamos a agilizar un pouco isto porque hai unha cola que chega ao bello cárcere e non queremos que nos metan no cárcere por fazer aquí un pouco de jaleo. Bueno, temos dorsal número 27, como decía, Carlos García, Fernando Alonso. Oye, vaya copy, Fernando Alonso. Ya lo ves, como el de Fórmula 1, ¿eh? Bueno, desde Asturias, supongo. Teníamos ganas de hacer uno en Galicia para probar y bueno, todo nuevo, pero poco a poco. Él debuta también en rallies, entonces adaptándose y a ver mañana qué tal. ¿Qué sensaciones te dio mientras entrenaste y todo el rally? Bueno, bien, son tramos muy guapos y la verdad que presta correr aquí en Galicia. Pues esperamos verte más veces y sobre todo que disfrutes de esta edición. Suerte. Gracias. Aplauso para el dorsal 27, Carlos García e Fernando Alonso, que non se diga que non é por nome máis. Pilotos participantes, dorsal número 28, a bordo de BMW M3 E30. Temos a Juan Manuel Freire, Sheila Bermúdez. Como estás, Juanma? Boas noites. Boas noites, pois por aquí andamos, un ano máis. Un ano máis. Bueno, que sensacións te deixou Guillar? Bueno, pois, se che son sincero, unhas sensacións complicadas. Sabemos que vai ser un rally moi difícil para un coche destas características. E nada, moi calmados para non rompelo no último da temporada. Mañán a ver que tal, se podemos disfrutar un pouquiño. Telo ben pola man, vales nos dar un bo espectáculo seguro. Intentaremos que a xente disfrute con nós e vamos dedicarnos máis a gastar un poquinho máis de roda que o tema de tempos. Bueno, amigo, que vaya todo ben, sorte, a descansar. Moi ben, graciñas. Aplauso para Juanma Freire, Sheila Bermúdez. Dorsal número 29, Escudería Miño Lucense. Non vais a San Fis porque hai moita cola aí en Berra, non sei, apura. Fainos moita ilusión que esteses aquí porque o ano pasado tuveche un percance, fixeche abandonar a temporada, ese valor, esa forza, ese tesón da xente do Córdoba fai que esteamos outra vez na salida do rally. Noraboa por estar aquí. Luis, como foi, Guillar? Bueno, fomos empezando, queríamos vir aquí, o principal, e fomos, bueno, un pouquinho de menos a máis e intentar vir aquí, que era o principal objetivo. Hai que botarlle carreiras a Pedro, que despois nesas podes a ver quen gana a posta. Aí estamos, todo o equipo, a ver que facemos. Sorte, amigo, alegro-me de verte. Moitas gracias. Luis Sanfís, aquí o temos, con o dorsal número 29, acompañado por José Manuel Paz, con ese BMW Compact. Máis vehículos, dorsal número 30, tamén con Miño Lucense, Clemente Alves e José Luis Suárez. Clemente, José Luis, como estáis? Encantados. Estamos aquí no Rally da Casa unha vez máis, nunha ubicación espectacular como é Ramón Ferreiro, pouco máis se pode pedir. Estamos donde merecemos estar. Por supuestísimo que sí. Bueno, mañán vai haber moita loita, espero que vos divirtades e que nos divirtades a todos. Sorte. Moitas gracias. Fuerte aplauso para Clemente Alves, dorsal número 30. José Luis Suárez, a dereita, do Peugeot 206 XS. Ollo, porque chega dorsal número 31. A tempada para eles concorre da mellor maneira posible porque fixéranse campións no pasado rally da Pirelli Driver Auto Top 10 e aquí plántense na salida do rally para pelexar por a Copa Clio Galicia. Estamos falando de Álvaro Castro, da Illa Isidro Rey. Como estáis, parella? Bueno, verdad, moi contentos, é un rally que nos gusta moito, que nos debe moito tamén, nada, felices de poder estar aquí na salida do rally, moi contentos. Vaya tempada estrenando un vehículo que me diría a principio do ano que se iba a acabar de momento de boa maneira. Bueno, a verdade é que sí, creo que moi pouca xente apostaba por nós, creo que damos bastantes mensajes a todo o mundo, se queremos los dando o día de mañán. Sorte, amigos, que vaya todo ben. Vale, gracias. Aplauso para el dorsal 31. Os líderes da Copa Clio Galicia, Álvaro Castro, da Illa Isidro Rey. E perseguindo ao líder temos ao piloto do sur de Galicia, Gabri Rodríguez Gándara. Alejandro Vaquero, como estás, Gabri? Boas noites. Bueno, pues bastante bien, la verdad, intentando disfrutar del rally, que se empezará mañana realmente, y bien, contentos. A loita de hoxe como foi neste treito nocturno?
Bueno, en este creo que arriesgó un poquito más Álvaro que nosotros, pero nuestra guerra es otra a partir de mañana, intentar ganar el rally y hacer el máximo scratch posibles. ¿Dónde va a estar a clave do rally, Gabriel? No lo sé, para nosotros es salir a tope desde el primer metro, tratar de meterle presión y que él cometa un error. Vamos a estar muy pendientes de todos vos a ver esa lucha. Sorte para mañana. Muchas gracias. Aplauso para Gabri Rodríguez Gándara y Alejandro Vaqueiro, dorsal 34. O siguiente piloto tamén do sur de Galicia, temos a Marco Rodríguez San Román Alvarito Cerqueiras pelexando por esa Copa Clio Galicia. ¿Cómo estás? Boas noites, Marcos. Pues muy bien, aquí en Lugo siempre bien. En Lugo sempre ben, como me gusta escoitar iso. Bueno, mañán vai haber unha loita bonita cos Clio, está todo por decidir todavía, non sei que sensacións vas a ter para mañán, vas a poñer toda a carne no asador. Bueno, lamentablemente para nosotros no, venimos muy mermados aquí de presupuesto y bueno, probablemente esté complicada la carrera, con lo cual, bueno, vamos a ser un poquito conservadores probablemente. Bueno, pues a descansar e mañán que saian as cousas como queredes. Sorte, amigos. Gracias. Aplauso para el dorsal 32, Marcos Rodríguez San Román Álvaro Cerqueiras, Renault Clio Rally 5. Os irmáns Vázquez, xa estamos aquí co dorsal 33, tamén outros dos integrantes da Copa Clio Galicia. Como está resultando esta Copa Clio Galicia ao largo de toda a temporada, xa que chegamos á última carreira do ano? Pois para nós, pois a verdade que moi ben. Disfrutando aí con os verdadeiros amigos e nada, a seguir un pouco a mesma liña que seguimos durante todo o ano. Bueno, a loita está moi aberta, que pode pasar aquí en San Froilán? Hombre, a ver, Castroliño está moi fuerte, despois Gabri tamén xoga o seu título e, bueno, entre eles andará aí o pescado. Bueno, pues vamos a ver qué pasa, deixamos vos descansar, que mañana queda moito rally. Sorte, amigos. Gracias. Os irmáns Vázquez co dorsal 33, Renault Clio Rally 5. Máis vehículos, outro lucense, Pablo Sánchez, Rubén Tourón. Como estamos, amigos? Boas noites. Moi ben, encantados de estar aquí un ano máis. Encantados de estar en Lugo, no San Froilán Optimil. Como foi Guillar? Ben, a ver, nos vimos de unha retirada por salir a carretera no último rally, entonces, bueno, collendo sensacións, bueno, foi mellor do esperado. Vai bo ritmo na Pirelli, Sí, ándase bastante ben, sí, pero bueno, intentamos estar aí. Dar guerra, bueno, mañán queda moito. Sorte, amigos, que vaya todo moi ben. Gracias. Aplauso para eles, Pablo Sánchez, Rubén Tourón. 36 nas portas, Suzuki Swift Sport. Outro dos participantes asiduos do galego. Estamos aquí con Guillermo Martínez e Nacho Sayans con este por Fiesta Rodós. Guille, boa noite. Hola, boa noite a todos. Bueno, ambientazo en Lugo, treitos de noite, un 33% do rally de noite entre hoxe e mañán. Que che parece? Que sensacións che deixa esta primeira xornada do Sanfro? A ver, a min a noite para correr non me gusta moito, para outras cousas sí, pero para correr non moito, pero bueno, é o que hai, é o que toca e temos que adaptarnos e intentar dar o máximo posible. Hai que meterse moi arriba porque temos coche e capacidades para pelexar por estar na parte alta da clasificación. A ver, vámoslo intentar, vimos de ganar en Orense, aquí vai ser moi difícil, este rally no conozco tanto, pero bueno, a verdad que vámoslo intentar, a ver si se dan as causas. Sorte para mañán, que vaya todo ben. Veña, moitas gracias a todos. Guille Martínez Serrano, Nacho Sayans, dorsal 37, por Fiesta R2T. Máis vehículos da Copa Clio, máis lucenses. Aquí temos o dorsal 35 con un pequeno impacto na porta. O Susmar Rasilla, bueno, un aplauso que non merecen. Ese aplauso polo ímpetu e pundonor que lle poñen no rally da casa. Supoño que non foi como queríades o treito de Guillar. Bueno, fue como quisimos, sí, porque estamos aquí. Y gracias a estar aquí, ¿no? Pudo ser peor. O sea, parece que es mucho, pero pudo ser bastante peor.
Bueno, para mañán como vamos a tomalo? Afrontalo de outra maneira, resetear o chip facer pois ese pronóstico dos locais que sempre saen a dalo todo no Rally da Casa. Bueno, salir a disfrutar. La verdad que venir a Lugo, el Rally de Lugo es una pasada de rally, con lo cual lo que hay que venir es a disfrutar y a pasarlo bien. Y cuando no disfrutamos, pues no venimos. Bueno, pues sorte para mañán, que vaya todo ben a descansar e que non sea nada este incidente. Venga, muchas gracias. Aplauso para os hermanos da silla dorsal número 35 con un impacto neste costado esquerdo dese Renault Clio que non lle vai impedir continuar na xornada de mañán competindo baixo os cores dos organizadores. Mais vehículos, Pablo, dorsal 38, Sergio Sánchez e Luis Prego, perdona que estaba chamándoche Pablo. Como estás, Sergio? ¿Qué tal? Hola, buenas, aquí estamos. Oye, encántame este coche, supoño que che dá unhas sensacións para competir increíble. A ver, a verdade é que sí, é un coche, digamos, moi artesanal, feito na casa, a verdade é que é unha sensación increíble correr con ele e estar nos tempos, pois, cerca dos R2. Pero está moi ben armado, cambio secuencial, bueno, diferentes elementos que poden facer que te divirtas ben. Sí, sí, é un coche antigo, pero sigue dando guerra. Bueno, pues vamos a ver que pasa mañán, sorte, que vaya todo ben a descansar, que queda moito rally todavía. Moi ben, pois moitas gracias. Sorte para ele, dorsal 38, Sergio Sánchez, Luis Prego, Peugeot 205 Rally. Outro Peugeot, neste caso 208, Sergio Telegallo, Eduardo Mosquera competindo na Pirelli Autia Top Ten C. Como está, Sergio? Boas noites. Buenas noches. Bueno, San Froilán acóllenos coa noite con este primeiro treito de Guillar en Outeiro de Rei. Como foi a cousa? Pois ben, parecía que iba a estar máis complicado do que estuvo, pero bueno, para unha toma de contacto estuvo ben. Bueno, mañán queda moito rally. Onde vai haber a maior dificultad neste Optimil Rally San Froilán? Vai ser un rally complicadísimo. O Corgo patina moito, o Páramo, é que calquera detrás dos tramos teñen trampa. Ten a súa trampa. Aquí hai unha frase que di moitos de Lugo, que isto é Lugo e aquí hai que sachar. Vai a haber que sachar e moito. Pois sorte para mañán, amigo. Veña, gracias. Vamos a la dorsal 39, Sergio Tabeallo. Eduardo Mosquera co Peugeot 208 BTI. Dorsal 40, Dani Castro. Aquí o temos con Sergio Martínez. Dani, Sergio, boas noites, como estades? Boas noites, pues por aquí por los Lugos andamos. Iso digo, non vos perdedes un San Froilán, moito vos gusta este rally. Pues, con Narón penso que debe ser o rally que máis fixemos na nosa carreira deportiva. Bueno, que sensacións vos deixa este primeiro treito, o formato do rally? Bueno, o formato de rally pa xente xa un pouco maior como a nós, entre que foron os tramos menos, os íbamos a agradecer. Pero o rally é espectacular, os tramos moi bonitos, moi complicados, se chove se poñerán moito máis, pero bueno, típico de Lugo. Sorte, amigos, que vaya todo ben e que fagades unha gran carreira como sempre vides facendo. Moitas gracias a vos. Sorte, aplauso para ele, Dani Castro. Sergio Martínez, dorsal número 40. Máis vehículos van a pasar todos por aquí. Neste caso estamos con David Menero, María Becerra, como 206 XS dorsal 41. Como estáis, amigos? Moi boa, que tal? Bueno, nos encantados de que estades aquí, de que hayades pasado por Guillar. Como foi ese treito de noite? Bueno, con calma, non era momento de xogarse nada, nin de arriesgarse a ter un golpe, nin nada, entonces un trámite, ir con calma, facerse un pouco a situación de como están os tramos e pouco máis. Bueno, mañá vai haber moita tela que cortar, co cal vamos a descansar un pouquiño, que queda todo por decidir. Sí, mañá hai que remar e intentar correr con máis que poida e nada máis. Sorte, amigo. Moitas gracias. Aplauso para o dorsal 41, David Menero, María Becerra. Máis vehículos participantes, dorsal número 42. Temos aquí concursando con o noso Motorsport, Eugenio Pita, Adrián Díaz. Como estades, amigos de Santiago? Bueno, ben, a verdade é que a noite aquí é bastante frío, pero ben, está ben. Bueno, aquí a xente está acostumbrada, os que vimos de fora mellor, costanos un pouco máis, pero divertímonos moito neste San Froilán, tanto de noite como de día.
home, mellor de noite sempre. Hai que cenar ben e tomar algo, e a partir de aí que sea o que Dios queira. Bueno, iso deixámoslo para mañán porque ainda queda a segunda etapa do rally con todo por decidir e con todo por disfrutar. Sorte para mañán, amigos, que vaya todo ben, Vale, moitas gracias. Sorte para eles, Eugenio Pita, dorsal número 42, e Adrián Díaz ao seu carón. Máis adiante, por favor, dorsal número 43. Temos aquí a Tito Moure, José Antonio Teira. Hola, como estades? Ben, un tramo moi bonito, estaba algo sucio, pero bonito. Bueno, o Corral e o Carballiño, que diferencias hai? Bueno, cambia a climatoloxía, entonces é distinto. Casi nada. Claro, o máis importante. Hai que acostumbrarse moito. Hai que acostumbrarse. Bueno, queda moito rally por diante, mañán esperamos que os vosos objetivos se cumplan e que nos vexamos aquí en Ramón Ferreiro pola noite. Sorte, amigo. Veña, gracias, logo. Aplauso para el dorsal 43, Tito Moure, José Antonio Teira. Dorsal 45, Diego Brian Garrido. ¿Cómo estamos, amigos? Ben. Bueno, Diego, qué bonito. Empatamos aí, Fran. Sí, ahí estamos, O vai ou non? Diego. Son cousas da vida. Bueno, como foi a cousa por guiar, amigo? Gustounos, mola moito. O Rally San Froilán ten esa chicha. O Rally San Froilán non sei que ten, que co campeonato decidido temos 150 coches que non nos tuvo todo o campeonato en ninguna das probas anteriores. A verdad que aí non sei se por tempo que o fan ou o estilo que o fan, pero tuveron, non suertes non, traballan de outra maneira e o mellor é cando aí hai unha boa lista de inscritos. Sí, señor. Bueno, mañán vamos a disfrutar con vos todos, co cal, a descansar un pouquiño, a dormir aquí no centro de Lugo, que mañán queda todo o rally por diante. Sorte, amigo. Vale, gracias, hasta mañán. Aplauso para él, el dorsal 45, Diego Brian Garrido. Máis participantes, dorsal 46, José Luis Fernández, Marcos Rey, Suzuki Swift Sport, participantes tamén na Pirelli Drive Autia, Top 10C. Como estamos, amigo? Aquí vamos, ben. Bueno, rally da casa tamén para ti. Cantos pilotos de Lugo están aquí facendo vosos pronósticos e, sobre todo, estando na saída do rally disfrutando do rally da casa. Home, claro, hai que disfrutar aquí do radio da casa. Dende logo que sí. Bueno, que vai haber mañán? Porque hoxe xa rematou o tema por Guillar, pero mañán queda volver a pasar por Guillar, por Bolche, por o Corgo, por o Paramogotán, por Láncara. Queda... Ainda quedas, pola mañá vai estar un pouco complicado, pero bueno, a ver se pola tarde se ve, podemos andar un pouco máis. Que previsión tedes de agua? Creo que non, pero bueno, ben sabes isto como ven. Bueno, a ver como se dá e se será que sea para todos. Sorte, amigo. Moitas gracias. Aplauso para el dorsal 46, José Luis Fernández, e o seu copiloto Marcos Rey. Bueno, seguinte participante con algún problema de frenos aos vehículos. Participantes, sempre poden sufrir calquera anomalía, pero temos aquí a outro grande do automobilismo galego, como me gusta saudar a xente boa, Francisco Javier Villar Sueiro, hombre de internet. Como estamos, amigo? Pois a verdad que moi ben aquí por Lugo, repetindo. Bueno, vaya cacharriño Carmache, son todos números aquí. Enfoca, por favor, o cuadro de mandos para que se poida ver na pantalla. Non sei se entendemos algo aí ou non, pero eu quero facerlles unha reflexión. Estamos ante, eu creo que o mellor saxo de Galicia, sin dúbida. Como está armado este coche, Javier? Pois a verdad que moi ben, de verdad. Temos toda a confianza no preparador, en Vicente Posada, e a verdad que todo maravilla con el. Bueno, mañá vai haber moita tela que cortar e sobre todo que disfrutedes moito, Fran. Suerte. Moitas gracias, chicos. Venga. Aplauso para eles, Francisco Javier Villar Sueiro e Marta Caero, con este Citroën Saxo, menudo aparato. Falábamos hai uns días con el, decía que estaba en torno aos 227 cabalos nesa montura, que, cuidado, hai que xuntalos a todos e metelos todos dentro, que complicado. Máis pilotos, 48, no seu dorsal nas súas portas, Alejandro Crespo e Avelino González, Citroën Saxo VTS,
Aquí estamos, como estáis, amigos? Ben, todo ben. Bueno, como vai a cousa? Como foi hoxe? Bueno, o coche non se quere portar moi ben, pero bueno, o tramo ben. Era o esperado, sucio. As rodas, bueno, trouxemos mollado, igual con as blandas arreglábamos, pero agora xa foi. O mellor fan falta para mañá. Igual, para mañá montamos blando, depende do tempo, ben. Bueno, sempre estuvo ben traelas. Bueno, amigos, que vaya ben, que haya sorte de disfrutar do rally. Moi bien, moitas gracias. Aplauso para el dorsal 48, Alejandro Crespo y Avelino González. Otro equipo que ven desde las cercanías de Santiago, Oso Motorsport, Alvarito Sebane, José Manuel Villares. Bueno, amigos, ¿cómo estamos? ¿Qué tal, Fran? Buenas noches. Bueno, nosotros nos felices de tenerlos aquí. Tivemos antes un momento moi emotivo con Manu, con Laila, con Raquel. Sei que a situación non é a mellor para fazer carreiras, pero seguramente a terapia das carreiras fará que nos vaya mellor a todos, no noso e no que temos que empuxar para que a todos se vaya ben tamén. Pues sí, hace un mes no pensábamos poder estar aquí ahora en una carrera. Nosotros vemos las carreras, somos un grupo de amigos, las vemos como vivirlas en familia y si no venimos todos, no venimos. Y Laila nos empujó para que viniéramos aquí a correr y que menos que intentar estar mañana en la meta, pues y dedicárselo a ella. Pues espero que así sea, que se cumplan los vuestros objetivos y que disfrutemos todos. Suerte. Gracias. Aplauso para ellos, Álvaro Sánchez, Juan Manuel Villares. Dorsal 49. La pantalla, se José, allá. cayó lo de acá. ¿Lo que? El arco se cayó. Ah. Mais vehículos participantes, xa temos aquí no podio o dorsal número 52, Alberto Francisco Rodríguez e Miguel Agrón Mayor. Baixa un poquinho máis, por favor. Bueno, como está? Vale, ¿cómo está a cousa? Boas noites. Buenas noches, perdí al copiloto, non sei onde está, quedou aí atrás. Anda por aí, xa está chamando na porta para que veña. Sin él non podes ir. Estou aligerando o peso. Bueno, foste sin él no treito de Guillar tamén ou non? No, pero bueno, estaba delicado. Estaba complicado. Sí, encima, además hicimos un trompito ahí, cogiendo sensaciones con el coche también. Bueno, mañán que previsión temos mañán? Probar el coche y disfrutar del rally, para acabar el año. Pois que acabemos da mellor maneira posible, que se cumplan os vosos soños. Sorte, amigos. Gracias, chao. Aí os temos, dorsal 52, Alberto Francisco Rodríguez e Miguel Agromayor. Máis vehículos participantes, dorsal número 53, Samuel Fernández e Óscar Soto. Samuel, Óscar, boas noites. Hola, muy buenas. Bueno, temos o Rally San Froilán, co seu inicio da primeira etapa, treito de Guillar. Que sensación vos deixou? Bueno, patinaba bastante de sensación, pero ben, sin problemas. Mañán que vai a pasar, que como vamos a disfrutar deste Rally Optimín San Froilán? Espero que disfrutemos moito, pero bueno, falámoslo ao final, cando acabemos. Bueno, temos unha boa excusa para estar aquí ao final, estamos no centro, en Ramón Ferreiro, no corazón de Lugo, temos que estar aquí, temos que chegar como sexa. Sí, hai que chegar, sexa como sexa. Sorte para mañán. Moitas gracias. Aplauso para ele, dorsal 53, co seu Peugeot 206, Samu Fernández, Óscar Soto. Cuidado porque chega o dorsal número 54. Vamos a pedir que pare o motor e que baixe xa pon cara de wow, vaime facer baixar. E que ten que baixar o equipo que son os pupilos da escudería Mío. Quero que lle dades un forte aplauso a Borja Vilanova, Estela Fernández. Sube arriba. Bueno, Borja, outro rally máis, segundo o San Froilán que faz. Sí. Primeiro ano pasado, moi boas sensacións, moi boa experiencia tamén. Este ano que nos vai a deparar. Bueno, este año ya empezamos mal, que ya perdí la parrilla y bueno, pero bueno, a ver cómo se da mañana. Queda moito todavía, hai que volver outra vez por Guillar, hai que ir por Bonxe. Son uns tramos que se gustan, supoño. Sí, son mis tramos favoritos, los de esa zona.
Vamos, sobre todo, a ir a disfrutar, porque é o que buscamos, non? Intentar chegar co coche a meta, sobre todo ter unhas boas sensacións para que, bueno, pues na familia tamén se sintan orgullosos de vos. Hombre, claro, eso siempre van a estar orgullosos. Dende logo que sí, pero se o facedes ben inda por riba, vamos a aplaudir. Vamos a estar moi pendientes de vos para ver a vosa evolución e, sobre todo, para darnos a toda a forza do mundo para que vos vaya o mellor posible. Sorte na proba de casa, que se os dé o mellor posible, que disfrutemos moito con todos vos. Muchas gracias. Aplauso para eles. Borja Vilanova, Estela Sánchez, co dorsal 54 con este Seat Ibiza Cupra, pertenecente outrora á Copa Seat Ibiza, e xa se vai para Ramón Ferreiro, e outro participante chega ao parque pechado, dorsal número 55, Denis Rodríguez e Luis Miguel Mauriz. Como estades, amigos? Bueno, ben, de momento todo perfecto. Bueno, este tramo a todo o mundo lle gustou, todo o mundo sacou boas sensacións. Sí, a verdad que sí. Pensei que iba a estar peor, pero bastante ben, sí. Bueno, para mañá vamos a loitar a tope ou vamos a ver que pasa. Sí, disfrutar, máis que nada. De todo un pouco, loitar, disfrutar e ver que pasa. Está claro. Sorte para mañá, amigo. Gracias. Aí os temos, dorsal 55. Máis pilotos, neste caso, tamén da escudería Miñolucense, Fabio García e Angie Fontela. Baixense vostedes, no, pues que agarre Angie o freno de man, non o pares, que se non empurramos, pero isto non pode ser. Estamos no San Froilán e mereces estar aquí, neste podio, me recibir o aplauso de todos. Fabio García, Angie Fontela. Bueno, Fabio, supoño que moito esforzo, moito traballo, un equipo humilde, pero con moitas ganas e con moita tesón de estar aquí outro ano máis no Sanfro. Volvemos a estar aquí e xa vimos rotos. Xa chegamos aquí polos pelos. Pero bueno, vamos a intentar, somos cabezos, bueno, sabedes, vamos a intentar salir mañá a ver que pasa. Monterroso ao poder. Monterroso ao poder, sempre. Hai unha parte de Monterroso que está aquí neste Rally San Froilán coa esa paixón que disfrutamos e que vivimos sempre, Fabio? Todo o ano desexando que chegue o Rally, algunha proba tamén que faz por aí o Campeonato Galego a que permite o traballo e a vida tamén un pouco. Sí, agora isto é o noso Rally, levamos desde abril parados, que rompeu o motor, agora fixamos outro, seguimos con problemas, pero a ver se para esta mala suerte e vamos seguir outro pouco. Seguro que sí. Bueno, mañán queda moito por disfrutar. Oxe Guillar foi como foi a cousa? Xa rompeu na primeira curva. Madre mía. A mellor imposible, non? Bueno, non houve máis problemas, xa, o problema xa viu solo e xa acabou. Xa viñen a modo e xa non hai que lle facer. Terá solución ou non? Penso que sí. A ver. Pois mañán que se solucione todo, que vaya o mellor posible. Sorte para os dous. Moitas gracias. Aplauso para eles. Fabio García, Angie Fontela, dorsal 56 a bordo dese 306 GTI. Hubo un golpe, espera, atiéndeme. Hay un parón, el número 77 hay un parón. Dorsal número 50. Temos aquí, bueno, pues algún probleminha, supoño, que pasou. Sí, hai un compañero de atrás, paramos de botar unha mão, entonces eu caio. Bueno, pero ese é un detalle moi significativo, unha cousa que, bueno, pues vos dignifica, digámoslo así. Hai que axudar, senón nos axudamos malo. Dende logo que sí. Bueno, San Froilán, que significa para vos? Bueno, a ver se lo damos acabado dunha vez. Por lo menos estamos aquí no centro para disfrutar e mañán queda moito rally todavía. Sí, eso é verdade. Pois que vaya todo moi ben, que disfrutedes do rally, que nos vexamos mañá aquí para contar os contos todos que pasaron. Vale, venga, moitas gracias. Sorte dorsal número 50, Damián Porta, Gloria Alonso. Bueno, máis pilotos, temos aquí dorsal número 51 a bordo de Citroën Saxo Andrés Montero, Sheila de la Fuente. ¿Cómo estamos? Bueno, podíamos estar más tranquilos, pero aquí estamos.
non vimos no orden correlativo, que foi? Que pasou? Que aconteceu? Soltouse o cable do embrague, gracias a Damián, démoslo posto, estamos aquí. Que eu acabo de decir, que bueno, que todo un problema en compañeiro e paramos. Oye, ao final, esa solidariedade, ese espírito deportivo dignifica aos participantes do Rally San Froilán tamén con eses detalles. Sí, sí, claro, ahora a noite unhas cervezas e mañá a correr. Bueno, pois que así sexa, que non se apuren moito esta noite, que mañá ainda queda moito. Sorte para vos. Gracias. Aplauso para él, dorsal 52. Máis pilotos participantes dorsal número 57 tamén competindo coa escudería organizadora Miñolo Tense, Iago Álvarez e Dani Pérez. Como estamos, amigos? Moi ben, moi ben. San Froilán nos acolle no seu centro e polos seus treitos. Como foi o treito de Guillar? Moi ben, a verdad, estaba bastante seco, tiña información que estaba máis de mollado, pero estaba completamente seco, salimos con un mollado atrás e, bueno, salvámoslo ben. Bueno, mañá queda moito rally para enderezar esas cousiñas tamén e disfrutar, supoño. Sí, evidentemente, sí. Bueno, pois mañá se a cousa ben e sobre todo ao final do rally que nos vexamos aquí para celebrarlo todo. Aí está, gracias. Sorte, amigos, dorsal 57, abandona este podio co aplauso de todos nós, Iago Álvarez e Daniel Portas. Bueno, para que vexan vostedes, no deporte do automobilismo temos vehículos de todo tipo e tamén, vou me subir aquí para que me vexades mellor, tamén os vehículos diésel. Estamos aquí ante un Ibiza TDI, que parece que non, pero corre que nin viola, como diría outro. Hola, señor. Moi buenas. Sí. Bueno, como vai permíteme a expresión, a cafetera? A cafetera... Ben, bueno, fai café. Hoxe fui facendo café. Comportouse en Guillar ou non? Sí. Millor que a nós. Bueno, oye, como son as carreiras con TDI? Porque ao final eres unha rara avis, non? Pareces a oveña negra de todos, aquí todo o mundo queimando gasolina, e ven aquí o nome con TDI a botar fume por aí, e a ganar que algúns tamén. Son moito máis aburridas que con gasolina, pero son moito máis económicas. Iso é importante, hai que estar, sexa como sexa. Pois alegrame moito, que vaya todo moi ben, que disfrutedes do rally e que nos vexamos aquí ao final. Sorte. Venga, gracias. Aplauso para ele, dorsal 58, co seu Seat Ibiza TDI, Francisco Rodríguez e Santi González. Para. Baixar. Os seguintes participantes, pidelles que baixen dorsal número 59, quero que lle brindedes un forte aplauso a Álvaro Pérez Aveijón e Manuel Esteve. E digo vos, aquí temos ata o de agora o líder da Pirelli Driver Auto Top 10C, AMF, perdón, estou coa Pirelli, a Pirelli AMF, estaba aquí cos R2 e todo isto, estaba xa enganchado. Pirelli AMF, bueno, líder da AMF, Álvaro, quédanos moi pouquiño para conquerir pois un soño que vimos perseguindo anos e que vimos botando carreiras nel tamén para conseguir. Sí, a verdade é que xa o levamos intentando varios anos e por unha cousa ou por outra sempre se nos atravesou e bueno, esperamos que este ano que non nos pase. Hubo cambios de montura, hubo modificacións, cambios de copiloto, cambios de todo. Estamos a gusto agora co coche. Parece que este ano pois os resultados están saindo como se esperan de ti, dun tío con unha calidad como a ti. Sí, bueno, ao final foi unha temporada de moitos altos e baixos porque tivemos varios abandonos tamén, porque o coche, bueno, non estaba dando semana, fomoslo poñendo pouco a pouco. Bueno, agora parece que sí que está ben e agora estamos disfrutando dele. Bueno, mañán que fai falta para conseguir ese ansiado título da Pirelli AMF? Pois creo que nos vale con facer sétimos da Copa e sempre que gane Jacob. Si el fai puesto peor, pois máis para atrás. Bueno, pois vamos a ver se de unha vez por todas a Pirelli AMF vai para Noia, que ben o mereces tamén, e sobre todo que mañán disfrutemos con todos vos, con ese tesón, con esa garra que lle podes e con ese ritmo que tedes que vendo vos pasar, disfrutamos todos un montón. Álvaro, que todo vaya ben,
que haya sorte agora a descansar un pouquiño. Moi ben, moitas gracias. Aplauso para eles, Álvaro Pérez Beijón, co dorsal número 59, copilotado por Manu Estevez, co seu Citroën C2, os líderes da Copa Pirelli AMF, que están a un paso, si non lo impiden, estos que veñen por aquí detrás, de proclamarse campeóns na última proba. Van a tratar de impedirlo, van a facer o imposible porque o equipo de Noia non consiga ese resultado. Aquí temos a Jacobo Segade e Andrea Fidalgo. Baixade, sí, por favor. Aplauso para eles. Jacobo Segade, Andrea Fidalgo. Jacobo, boas noites. Estamos falando con Álvaro. Parece un reto casi imposible, pero os rallies, digo moitas veces, son como son e danse como se dan, hasta o rabo todo de touro, todo pode pasar nesta loita pola AMF. Sí, por eso estamos aquí. Los dos sabemos lo que es abandonar a escasos metros de la meta. Bueno, vamos a hacer nuestro rally, pasarlo bien y, bueno, que sea lo que tenga que ser. Como vistedes este primeiro treito de noite, o treito de Guillar, un rally no San Froilán que ten prácticamente un 33% do rally é de noite. Non sei, non estamos moi acostumbrados, estamos a correr treitos de noite, vimos do período estival, do que a luz do día chega case estas 10 da noite, entonces, ao final, non sei se engade máis dificultade esa noite, a tensión que hai que ter para conseguir un bo resultado. Sí, la noche es diferente. A mí me gusta mucho correr de noche, la verdad. Se nos da bastante bien y tiene un aura especial. A mí me parece muy bonito correr de noche. El rally es complicado y el tramo este que venimos a hacer, yo pensé que iba a estar mucho peor. De hecho, fallamos en la elección de gomas, pero bueno, estaba para correr y la verdad que un rally muy difícil, complicado, hay que ser bastante inteligente, yo creo, pero bueno, es para todos igual y nada, tratar de pasarlo bien mañana. Donde vai a estar a clave? Cal é o treito que dices ti, bueno, aquí, se damos o do de peito, ao final podemos dar unha sorpresa? Nah, en todos tienen muchas trampas, mucha miga, muy sucios, unos más que otros, pero por lo general están bastante sucios, por lo menos estaban el fin de semana pasado, secos. Por lo que sé, estuvo lloviendo toda la semana, mañana va a estar complicado. Y como llueve ahí de noche, más complicado todavía. Pois vamos a ver que pasa, desexamos vos toda a sorte do mundo, que se cumplan os vosos soños, porque vides a correr e intentalo e nunca se sabe hasta onde se pode chegar e sobre todo que disfrutemos nos con vos coas carreiras que votades na AMF, que é un verdadeiro placer. Sorte para mañán, a descansar e que vaya todo ben. Muchas gracias. Mañana nos vemos dando guerra por aí. Forte aplauso para eles, Jacobo Segade, Andrea Fidalgo, na loita por esa Pirelli AMF dorsal número 60. Vai a plantar batalla ao equipo de Álvaro Pérez Abejón, a ver si é capaz de conseguir ese objetivo de imponerse na Pirelli AMF. O de Noia teno bastante claro de momento, pero aquí todo pode pasar. Vamos a falar cos seguintes participantes para un segundiño, Óscar, que estamos aquí con Óscar Gallego, Eusía Rodríguez. Óscar, rally de casa, rally de Lugo. Si vamos por aí e disfrutamos correndo, cando chegamos a Lugo, supoño que as sensacións esta semana ten que ser especial tamén. Sí, a ver, para nós o rally da casa é o cocido, este é a segunda casa, porque xa é a 11 edición que vimos consecutiva, o trato que recibimos é moi cordial, a afición de Lugo é increíble e sempre que poidamos pois seguiremos vindo este rally porque nos gusta. Home, 11 anos, aquí xa te podemos considerar un pouco da casa tamén, tiñamos moita vinculación antes aquí en Lugo tamén. Sí, a verdade é que 11 anos, pois xa son uns cuantos, teñolle moito aprecio a todo o mundo daqui de Lugo, espero que a xente daqui non lo teña a nós tamén, sempre intentamos vir a este rally cheos de moral, intentar sempre dar o mellor de nós. Esperamos que a xente disfrute, é o que temos que levar, porque desto non vivimos, disfrutar nós dentro do coche, que a xente disfrute por véndonos pasar polos treitos. Non se fale máis, que se cumplan os vosos desexos. Ata mañán, que haya sorte. Pois moitísimas gracias. Forte aplauso para eles co seu Suzuki Swift dorsal número 61, Óscar Gallego, Lucía Rodríguez. Máis participantes, máis Suzukis, neste caso dorsal número 62, Javier Gil e Jaime de Arriba,
Javier, Jaime, boas noites, como estades? Boas noites, ben. Bueno, nos felices de vervos aquí. Que tal foi o treito de Guillar? Como foi a primeiro tramo para abrir boca neste 46º Optimil Rally San Froilán? Bueno, se nos hizo duro este tramo, bastante zonas sucias, pero bueno, para empezar bien. Bueno, mañán vai a haber unha bonita luta e todo o mundo está falando un pouco de a climatoloxía. Non sei como vedes vos. A ver lo que viene. Habrá que ir adaptándose al tiempo y lo que se puede hacer. Bueno, pois vamos a desexaros moita sorte, que se cumplan os vosos objetivos, sobre todo que nos vexamos aquí, que vai ser un fin de festa fantástico seguro. Sorte, amigo. Gracias. Aplauso para el dorsal 62 a bordo de Suzuki Swift Sport, Javier Gil, Jaime de Arriba. Máis pilotos, dorsal número 63, Javi Lariño, Pablo González na saída deste Rally San Froilán, xa completando o primeiro treito de Guillar. Javi, boas noites, como foi a cousa? Bueno, pois non moi ben para nós. De feito, chegamos ahora pinchados aquí e todo. Non sei, por agora está sendo para olvidar. Bueno, seguramente teñamos tempo agora para descansar, para resetear e para afrontar mañán o rally de outra maneira, sobre todo para disfrutar del, que para o que vimos moitas veces. Sí, a ver se mañán mellora, que tampouco é moi complicado. Bueno, se non é difícil, seguro que vades pasar mellor. Deixamos vos descansar, Javi. Sorte para mañán e que cando nos vexamos esas caras reflexen un poquinho máis de alegría. Sorte, amigo. Gracias. Aplauso para el dorsal 63, Javi Lariño e Pablo González, co Citroën C27. Máis vehículos participantes, dorsal 64, Marcos Antonio Rodríguez e Borja Cheillada. Marcos Ledo, como estás, Marcos? Boas noites. Pois nada, moi ben, aquí disfrutando do tramo, sin asumir demasiado dos riesgos, esperando que acabe o día e ir a descansar un pouco. Bueno, a verdade é que a min colle un pouco de sorpresa o verte, no, pilotando e todo isto, somos conocidos, polo menos, non te miras nunca nesta faceta. Como vas levando? Como te estás atopando? Bueno, esta é a nosa segunda temporada xa, e a verdade é que adaptándonos ben ao coche, xa levamos 4 ou 5 carreiras, bueno, esta que é a sexta deste ano, a verdade é que, bueno, ben disfrutando, como te dices, conocémonos de fai moitos anos, ti vas no ao lado, eu agora estou aquí no tema do piloto, ben, xa che digo, disfrutando, sin grandes sustos e sin asumir tampouco riesgos. Pois alégrome moito que disfrutes, que veñas a San Froilán a disfrutar do rally maravilloso, que teñas unha boa experiencia, que nos vexamos aquí ao final do rally. Sorte. Moi ben, moitas gracias. Forte aplauso para Marcos Lero, Borja Cheillada, dorsal número 64. Máis vehículos participantes, dorsal número 66, Francisco López de la Villalba, con Peugeot 106. Boas noites, compañeros, como estades? Hola, buenas noches. Pues muy contentos, la verdad que un ritmo bueno. Venimos de un año progresando poquito a poco y yo creo que con un poquito de confianza. A ver si lo pasamos bien, no equivocarse, no cometer errores, acabar y con todo para casa. E disfrutar do coche tamén, que xa está pedindo un pouco de carreiras. Esta noite hubo ese primeiro plato para abrir boca, pero mañán queda moito tamén. Está para eso, llenarlo de gasolina y acelerar todo lo que pueda. Como se nota os ricos como son, enchero de gasolina, iso é un luxo. O problema é que os pobres gardan os 5 euros que teñen para botar gasolina. Bueno, amigo, sorte, que vaya todo moi ben. Venga, gracias. Sorte para el dorsal 66, co seu Peugeot 106, Francisco López de David Alba. Máis participantes, dorsal 68, Alberto Alonso, Jacobo Martínez, con Peugeot 106 participando tamén a PLMF. Como estades? Boas noites. Boas noites. Bueno, estamos aquí cunha expectación tremenda, a xente vendo vos ali na pantalla, moita xente tamén no treito, supoño, non sei se estaba moi poblado de xente ou non. Contanos un pouco como viste. Había xente, había moitísimos flash, vi moitas cámaras, había xente, había. Bueno, o Rally San Froilán sempre congrega moita xente. Este ano estamos aquí en Ramón Ferreiro. Espero que a vosa carreira de mañán vos permita volver aquí a noite para poder celebrar que competistedes nun gran rally e conseguistedes o vosso objetivo. Ojalá sea así.
porque é un rally moi duro, a verdad, moi duro, máis do que eu pensaba. Bueno, os rallies difíciles son os que che deixan mellor sabor de boca. Co cal, sorte para mañán, que vaya todo moi ben e que nos vexamos aquí. Pues moitas gracias a vos. Sorte para vos, 68, con Peugeot 106, ese dorsal nas portas para Alberto Alonso Jacobo Martínez. Outro dos vehículos participantes, dorsal número 69, Luis David Torres en Luque, na dereita. Como estamos, amigos? Pois nada, moi ben. En este tramo fomos algo desconcentrados e tal, polo tema da noite, e, bueno, xa leva tempo sin correr de noite, e, bueno, a ver mañán como se pon o tema. Como se está portando o Copi? Moi mal, nada, de broma, moi ben. Xa esperábamos que dixeras moi mal, Bueno, hai moito colegueo aquí xa. O que pola noite sempre se porta mal este home, non sei como facemos. É moi peligroso, moi peligroso. Bueno, amigos, que disfrutedes do rally, mañán queda moito, esperamos vervos aquí ao final. Vale, moitas gracias. Sorte para vos, dorsal 69. Luis David Torres e José Francisco Luque, máis vehículos participantes. Dorsal número 70, David Rodríguez e Roberto Rodríguez a bordo de Citroën C2. Como estáis, compañeros? Boa noite. Ben, algo dormidos, pero ben. Bueno, non vos deu para despertar no tramo de Guillaro? No, salimos moi dormidos, desastre. Bueno, esta noite hai que ir rápido para a cama, descansar ben para que mañá non vos pegue o sono pola mañá. Sí, temos que despertar, senón mi madre, caenos do pulpo. Bueno, o tema de disfrutar, pasarlo ben e sobre todo chegar ao final, supoño. Vale, moi ben. Sorte, amigo. Vale, gracias. Sorte para el dorsal número 70. Máis vehículos participantes, xa temos aquí dorsal número 70, Rubén Sánchez e Óscar Cernuda, Peugeot 206. Como estamos, compañeros? Aquí estamos, que é o importante, ¿no? Sabes unha cousa, está empezando a chispear. Ahora, Antes non había falta, e ahora chove, que non ten que chover, chove ahora. O mellor ven mañá algo de agua. Ojalá. Bueno, pues si estades preparados, que así sexa. Sorte para vos, a descansar. Moitas gracias. Sorte, dorsal número 71, Rubén Sánchez Tomic e Óscar Cernuda. E agora hai un pequeno parón. Non vamos subir aquí porque xa que está chovendo, polo menos vou a ver se non me mollo moito. Hai un pequeno parón no treito cronometrado porque hubo un pequeno accidente, cortouse a carreira, ten que pasar por o itinerario alternativo e chegar aquí. Co cal hai un pequeno delay, como dirían os sudamericanos, e a corrida empeza o líquido elemento fosfato de presencia, como estamos aquí logo, non podía ser de outra maneira, ten que acompañarnos. Eu quero vos contar que estamos aquí na última proba do ano, o 46º Rally Optimil San Froilán, cun récord de inscritos, 150 inscritos na proba. Ningún rally da temporada 2024 colleu tal cantidad de inscritos, co cal quero decir que a xente quere vir a Lugo a disfrutar do rally, a disfrutar do San Froilán, e nós, que lle estemos preparados aquí, no treito do día de hoxe, o treito de Guillar, na zona de Outeiro do Rei, competindo no día de hoxe. Mañán pasarán tamén por Guillar e por Bonxe, Outeiro do Rei, protagonista sin duda de o Rally San Froilán, apoiando sempre Outeiro do Rei, tamén un concello con moitísima tradición automobilística, non en vano ten un circuito de karting donde se celebran probas do campeonato galego de karts, ademais de apoiar o Rally San Froilán, ademais de ser unha forza viva dentro do rally, ademais facendo a presentación do rally. Os pilotos máis importantes, os pilotos punteiros, estiveron nas casas da Fortaleza en Outeiro do Rei, celebrando un poquinho que chegaba o rally da casa, que chegaba o Rally San Froilán, e que estamos todos aquí reunidos para disfrutar da última proba do campeonato galego de rallies de asfalto como se merece este ano, estando aquí en Ramón Ferreiro, estando na Plaza das Hortas, en el Ramón Ferreiro, estando no sitio privilexiado donde, bueno, hai máis de 30 anos se celebraba aquí o Rally San Froilán e tiñamos este
esta fantástica avenida de Ramón Ferreiro xunto de él con ese podium, pois ven rememorando e evocando a esas anos de historia de automobilismo deportivo aquí en Galicia, non en vano non só foi campeonato galego, sino tamén campeonato de España, un dos millores rallies do campeonato de España, o Rally San Froilán, agora no galego e agora en o Ramón Ferreiro. No día de hoxe, en canto chegan máis vehículos, van a pasar por aquí todos, como dixen, 150 vehículos os integrantes da caravana do rally, hoxe noite van a dormir aquí en Ramón Ferreiro, no centro de Lugo, o carón da Praza de España, e mañán disputarán a segunda pasada do tramo de Guillar, dúas pasadas tamén o tramo de Bonxe, os dous en o Outeiro do Rei, despois iránse o tramo de O Corvo para dar unha pasada antes de comer e unha despois, completándose dúas pasadas por o treito do Corvo e tamén dous treitos a doble pasada, como son o Páramo Godán e o tramo de Láncara, todos esos concellos que colaboran activamente coa participación neste rally San Froilán Optipro, que cumple 46 anos e que estamos de celebración, a ver si o líquido elemento aguanta un pouquiño e podemos disfrutar un pouquiño máis desta ceremonia de chegada á primeira etapa en canto vexamos os vehículos participantes asomarse, chamaremos ao podio tamén e irán ocupando o seu lugar na avenida de Ramón Ferreiro para descansar toda a noite e mañán disputar o gordo do rally. A disputa do rally dende primeiras horas da mañán cos treitos que vimos comentando, máis de 100 kilómetros cronometrados para loitar pola victoria ao final da prova, para loitar polas diferentes categorías que están en liza tamén neste campeonato galego, como son a Pirelli AMF, a Copa Clio e tamén o Criterium Recalvi, que son trofeos do campeonato galego que se disputan e que ainda están por decidir nesta última prova. Temos que saber quen se vai a programar campeón da MF, quen se vai a programar campeón da Copa Clio de Galicia e tamén do Criterium Recalvi, o Criterium dedicado aos vehículos de 1000 centímetros cúbicos e a pilotos noveles, digámoslo así, a pilotos con pouca experiencia, para facerse un oco dentro do mundo do motor, dentro do mundo dos rallies. Despois de toda a disputa dos treitos cronometrados da xornada de mañán, teremos aquí a entrega de premios final. A entrega de premios farase aquí neste mismo espacio, nesta mesma plaza, donde viviremos a honra da entrega de premios aos merecedores de tales efectos, a todas as clasificacións, copas e trofeos monomarca que ten o Campeonato Galego de Rallys, a loita por os primeiros postos da clasificación e, sobre todo, a loita por a victoria final, a loita do podium final en torno ás 11 da noite, algo máis, das 11 da noite, 11:30 máis ou menos, estaremos aquí cos participantes, cos mellores clasificados da prova, para disfrutar do punto e final a esta 46ª edición do Rally Optimilk San Froilán, que temos que agradecer moitísimo, como digo, as institucións que apoian este deporte incondicionalmente, a Diputación Provincial de Lugo, tamén de unha maneira encomiable o Concello de Lugo, o Ayuntamento da cidade, tamén non podía ser de outra maneira a Xunta de Galicia coa súa Fundación Deporte Galego apoiando desinteresadamente, sobre todo apoiando para que o deporte teña vida e sexa un motor na economía e no disfrute da xente, e os diferentes concellos por onde pasan os treitos cronometrados que compoñen esta 46ª edición do Rally San Froilán. Están vendo vostedes na pantalla tamén o de Optimil Pro, esos novos batidos da marca por excelencia leiteira de Lugo, leiteira de Galicia, Río de Galicia, cos seus batidos Optimil Pro, con esa nova fórmula que nos van revitalizarnos a todos, patrocinadores principales
do Rally San Froilán, ao igual que o resto de patrocinadores da proba, o resto de patrocinadores privados que ten este Rally San Froilán, como son Torre de Núñez, como son Gadis, como son as marcas máis importantes dentro do panorama galego, como decía, Río de Galicia Conservativo Sotimil, a marca de Forre Lugo Motor e Prelo XL. Xa temos, vamos a ocuparnos aquí con paraguas para aguantar un pouco o tipo mentras veñen o resto de pilotos que eu creo que non lles debe faltar moito para chegar aquí a esta parte final do rally, co líquido elemento facendo acto de presencia como non podía ser de outra maneira. Estamos un tempo no que, bueno, pois a Chuvia pode ser protagonista e quere ser protagonista na xornada de hoxe. Esperemos que nos dé tregua para que mañán podamos disfrutar dun rally do máis interesante, sobre todo dun rally no que nos permita estar cómodos, no que nos permita estar felices e disfrutar da proba coas maiores garantías de seguridade posible. Temos moita emoción dentro da loita pola victoria do rally, porque temos o dorsal número 1 co vehículo con Citroën C3 World Rally Car, o local Paco Dorado competindo coa escudería Miño, un dos máximos favoritos que se atopa na terceira posición ata o momento e que, bueno, pues vai a ter que remar duramente para que, bueno, pues chegar a bo porto con un vehículo con unha bueno, pues unha dificultade engadida ao nivel bueno, pues altísimo, porque con un World Rally Car é difícil facer carreiras, é difícil leválo a deporte, sobre todo é difícil conseguir os obxectivos que se plantexan cando se compite con un vehículo desas prestacións. Detrás, os lobos están aí cos Rally 2 pelexando polas mellores clasificacións posible e sobre todo pois plantando batalla. Temos os dous Rally 2, o do equipo local, perdón, o equipo local, o Team Cleaner, quero chamar, non é equipo local, que son de la LIN, pero que nos van a disfrutar como nadie e que están agora mismo líderes da proba despois de marcar o mellor tempo neste treito de Guillar. Estou me referindo ao dorsal número 3, témolo liderando o rally o xoven coruñés que, bueno, pois de alguna maneira ven refrendando Dani Berdomás, como decía Brais Mirón, a bordo de Skoda CBR5, ven Chauruque, ven refrendando esas boas sensacións que ven acabando na última parte da temporada, posto que bueno, pois vende a cadar a victoria na última proba, no último rally, no Rally Ribeira Sacra, venceu, levou a victoria, a súa primeira victoria no Campeonato Galego, e aquí saír dentro do primeiro treito do día a intentar conseguir o mellor resultado posible. A Bofé que o conseguiu dentro deste clasificación xeral que se compón de seguinte maneira, con Dani Berdomás e Brais Mirón en cabeza, con Alberto Meira e Avelino Martínez secundando a pouco máis de 8 segundos, en na terceira posición, escalón máis baixo do podio, para o local Paco Dorado, copilotado pola berciana Andrea Lamas. Bueno, vou a descansar un pouco a voz, pero non quero que vos marchedes, porque xa vos contei todos os contos que vos tiña que contar. Deixo-vos aquí esperándovos un pouquiño a que cheguen o resto de pilotos participantes e que podamos pechar esta primeira xornada de competición como se merece, coa música que temos preparado para ambientar a esta ceremonia de chegada. Estou vendo na pantalla, non vou quedar sin decilo. Este 16 e 17 do próximo mes teremos no Pazo de Feiras, Congresos e Exposicións de aquí de Lugo o primeiro Salón de Competición de Galicia, primeiro Expo Racing Galicia. Que vai haber ali? Pois vai haber moitas cousas. O primeiro, coches de carreiras, o mellorciño de cada casa.
vai haber ali coches imponentes de todas as categorías, monoplazas, carrozados, coches de rally, do mellor que podemos ter aquí en Galicia vai estar ali exposto. Tamén teremos zonas infantis para os nenos para que podan disfrutar un pouquiño, quero decir que os nenos hasta 12 anos non pagan sempre que vayan acompañados dunha persoa adulta, entrada gratuita para os nenos hasta 12 anos, con zona infantil, con food trucks, con zona para comer así, comida rápida que nos poda axudar a manter a forza e a disfrutar dun salón de competición aquí en Lugo que é a primeira vez que se fai e que pretende aglutinar pues un montón de cousas, non só coches, sino todo o relacionado, todo vinculado co mundo do motor. Vai haber cursos de copiloto, vai haber cursos de comisario, vai haber unha sorpresa, ai que sorpresa vamos a ter. Eu non sei se está por aquí a presidenta da comité de organización, e agora que estamos así poucos, podo vos contar unha sorpresa, porque veña usted aquí, doña Maite Vilanova, vamos a ver. Bueno, oye, non sei se seremos 20 ou 30 aquí, pero ese aplauso para a presidenta do comité de organización de Rally San Froilán, que ben o merece. A jefa de todo do Rally San Froilán. Bueno, Maite, 46 anos de historia, tradición familiar, estamos loitando ano tras ano polo rally, atopámonos aquí en Ramón Ferreiro con este calor da xente, non podemos pedir moito máis, solo que saian as cousas o mellor posible. Claro, siempre se puede pedir algo más. Sobre todo que ahora en nada ya nos empiecen a llegar los coches, que deje de llover, siempre se puede pedir algo más. Ya se reanudó el tramo y bueno, van a venirnos ahora esos coches que quedaron neutralizados. En nadita ya vienen para aquí y bueno, pues los que estaban allí se echarán unas buenas carreritas ahora ya lloviendo. Escoitame unha cousa, eu estaba falando aquí esta xente de que temos preparado 16 e 17 de novembro unha festa do motor increíble no Pazo de Congresos e Exposicións. Que nos espera neste primeiro Expo Racing Galicia? Pues en principio estamos preparando algo con mucha ilusión, que es el primer salón de competición de Galicia, que creo que Galicia pues somos a nivel España, creo que nos llevamos la palma, ¿no? Aunque tengamos dos campeones ahora mismo asturianos que están ahí, eso siempre fue muy territorio de los gallegos y en cualquier momento pues saltará un gallego ahí a darlo todo. Pero en cuanto a rallies, a inscripciones, a maquinaria, ahí somos los mejores sin duda y esto lo tenemos que celebrar con una feria de competición, de que Lugo además creo que cuando se habla de automovilismo tiene bastante que decir y esta es la muestra. Vamos a tener un fin de semana de competición total, si Dios quiere, y con sorpresas muy bonitas. Vamos a tener unas sorpresas muy bonitas que nos van a gustar a todos. Ademais, vamos a ter un salón que non só vai ser exposición de coches, porque vai haber cursos formativos para comisarios, vai haber cursos tamén para copilotos, ben que se queiran iniciar ou ben que xa teñan a práctica do automobilismo afianzada e que queiran refrescar, vai haber food trucks, vai haber cousas para nenos tamén, que por certo, ata 12 anos, entrada libre sempre que vaya acompañado dun maior, dun adulto. Sí, claro, eso nos interesa muchísimo, crear afición, que los chavales puedan desde conocer algo más que el fútbol, que yo creo que en Lugo eso ya se ve en la cantidad de pilotos que salen. Este tipo de actos les acerca mucho y les crea muchísima curiosidad y creo que en cuanto a los niños sí, habemos de preparar algo muy bonito para que ellos también disfruten bastante. Hai que meterlle o vicio dos coches aos nenos que son o futuro da especialidade, no, do automobilismo. Claro, no, pero cada vez más, ¿no? Porque ahora por la tarde pues había muchos niños que nos venían a preguntar que cuándo venían los coches, qué coches venían, entonces esa curiosidad y yo creo que todos recordamos de ser pequeños y de quedar muy impresionados cuando escuchamos esos motores y vemos esas barras y cómo van los coches.
Maite, non te quero roubar máis tempo, pero vamos a tener unha feria de campanillas con invitados de alto tronío. O sea, que a xente que teña ben presente a fecha, 16 e 17 de novembro, Pazo de Feiras, Congresos e Exposicións, primer Expo Racing Galicia, primer salón de competición de Galicia, aquí en Lugo, como non podía ser de outra maneira. Como no podía ser de ninguna manera, somos los que vamos a llevar este proyecto adelante y contamos con, la verdad que con muchos compañeros de toda Galicia, ¿no? No solo de los censes, sino de todas las provincias. Bueno, pois esperando a que cheguen os coches, deixámoste que seguro que hai moitas cousas que facer por aí. Gracias por traernos o rally ao centro e por seguir facendo rally como vindes facendo ti a vosa familia sempre. Bueno, gracias a vosotros por siempre tratar al rally tan bien como lo tratáis. Y bueno, ahora ya en nada ya empiezan a venir los coches, ¿vale? Esperamos por aí. Gracias, Maite. Aplauso para a presidenta do Comité de Organización deste Rally San Froilán, e tamén presidenta do Comité de Organización de Expo Racing Galicia. Vou a ver se chove. Ainda chove un poquinho, non? Cólleme aquí, por favor, porque aí estamos. No, co paraguas estamos ben, que así facemos marca, imaxe de marca isto, non? Ao final Pirelli é o sponsor do campeonato, ten que figurar dentro da competición automobilística. Bueno, temos un pouco de música por aí, maestro DJ, seguro que sí, verdad? Vamos a facer un pouquiño de tempo, vamos a tomar un respiro, que seguro que en nada xa están o resto dos coches aí para cumplir este primeiro acto do 46º Rally Optimil Pro San Froilán. Estos collos. Impresionante, digo eu que foi impresionante. Pasaron Despois pasou o Verdón Mas, dixo, me cago, tío. Hai que sacarlo pelo disco. Estaba ficando. E xa dixe, máis ou menos, dixo 18. E eu, sabes? Xa todo, Ya comienzo, ¿no?
E había un percance no medio, así, para ter que salir, non sabes?
Bueno, Iago Martínez ese vencedor e o vencedor do proxecto Dacia, ese proxecto da Diputación de Pontevedra. Mira así rápido o tío que xa nin parou, debe ter fame, sono e presa. Vencedor da Copa Dacia en Galicia e está aparcando co dorsal número 73, co cal xa vemos que ese parón xa se acortou. A partir de agora van a seguir chegando os vehículos, xa se acabou o corte, creo, e a partir de aí vamos a seguir vendo como chega pelotón, como chega a caravana do rally para facer noite aquí no centro, no corazón de Lugo, na calle de Ramón Ferreiro, como podedes observar, todos os coches aí apostados, como non podía ser de outra maneira. O rally no centro, o rally en Lugo, merece Ramón Ferreiro ter os vehículos participantes nos rallies a Freilán, como foi toda a vida. Grandes entregas de premios, grandes ceremonias se fixeron aquí anos atrás nesta emblemática rúa da cidade amurallada e despois dun largo peregrinaxe, dun camiño de Santiago que nos levou a nós dende as Gándaras a Gustavo Freire, de Gustavo Freire a Milagrosa, a parte de arriba, e por fin facemos o punto final nesta rúa de Ramón Ferreiro, nesta Plaza das Hortas. Esperemos que todos os anos que nos costou chegar hasta aquí se dupliquen coa estadía deste sitio, co poder estar aquí no centro de Lugo para poder levarvos a todos vostedes, levarlles a todos vostedes a emoción do rally e sobre de todo traerlles os testimonios dos pilotos que están aí pendentes para subir. Aquí temos máis pilotos, xa se acabou o corte, vamos co dorsal número 74 a bordo de Dacia Sandero do sur de Galicia, Santi Pais e Sergio Bona, como estades? Moi ben. Bueno, rally duro, rally complicado, primeiro treito de noite, cales foron as vosas sensacións? Bueno, pues fuimos muy tranquilos, ¿no? Venimos de dos abandonos y queríamos ir poco a poco, bueno, yendo cada vez más rápido, pero bien, es muy bonito. De noche a mí me encanta correr de noche y la verdad que lo disfruté. Hasta que, bueno, que hubo la neutralización por mala suerte que un piloto se salió y nada, mala suerte. Bueno, para mañán que nos queda, porque hai un rally duro, a climatoloxía parece que vai estar en todo momento cambiante, e iso pois é unha dificultade engadida. Non sei como afrontamos xa coa Copa decidida tamén este último rally do ano. Solo pensamos en disfrutar, la verdad. Pero sí que llueva o no llueva, yo creo que el rally es complicado igual, los tramos son muy, muy difíciles, siempre los fueron, o sea que no hay nada nuevo, pero quizás si llueve, claro, se complica un poquito más. Y nada, pues nuestro objetivo no es más que disfrutarlos, la Copa está decidida, pero bueno, había que venir aquí, solamente estoy aquí gracias a los que vienen en asistencia, que han preparado el coche y qué menos que por ellos pues para disfrutarlo y darles, al menos terminar, es mi objetivo de mañana. E darlles unha alegría, dende logo que sí. A descansar, amigos, que mañán queda un día duro. Aquí nos vemos ao final do rally
que haya suerte. Venga, muchas gracias. Aplauso para el Santi Pais, Sergio Boga. Con Dacia Sandero dorsal número 74, máis pilotos participantes. Xa temos o dorsal número 75, Pablo López e Antonio Solórzano. Moito ollo. Aquí, Pablo, por favor. Vais aquí. Aquí os temos. Oye, vos pedir, por favor, que baixe, se eres tan amable, para o coche baixa, porque quero que vos vexe xente. Falamos antes con vicepresidente da Diputación Provincial de Lugo, que ten a Diputación pois unha achega, digámoslo así, un regalo para participar despois de facer unha selección de pilotos no Rally San Froilán. Chámase Volante Diputación e aquí está o vencedor do Volante Diputación 2024, Pablo López. Pablo, enhoraboa, boas noites. Boas noites. Bueno, primeiro rally, primeiro treito de noite. Contanos un pouco cales son as sensacións. Bueno, pues moi boas, a verdad, experimentando un pouco como vai o rollo, porque como ser novato nesto, bueno, e ir aprendendo sobre todo. Bueno, que esperamos para mañán? Porque queda moito rally por disfrutar con este Volante de Diputación que pon en escena dende fai 18 anos a Diputación Provincial de Lugo, que este ano, despois desa selección en PTC, venceches e tócache disfrutar. Que vamos a esperar mañán? Donde vamos a poñer o ollo? Que quinta esencia llevamos a quitar ao coche ou ao rally para poder levar un bo recordo del? Pois intentar ir un pouco máis soltiño, sobre todo, bueno, disfrutar o día, pasalo ben e intentar terminar ben. Pois esperemos que así sexa, desexamos vos toda a sorte do mundo, agora descansar aquí en Ramón Ferreiro, que mañán queda moita tela que cortar, Pablo. Moita tela queda, sí, señor. Sorte, que vaya todo ben. Moitas gracias. Aplauso da cidade de Lugo para Pablo López e Antonio Solórzano, con o dorsal número 75, en ese Volante de Diputación de Lugo, esa selección de pilotos que se fai, el que o vencedor da selección ten como premio participar no Rally San Froilán a coste cero, o coste sufragado pola Diputación Provincial de Lugo, con ese Volante de Diputación dorsal 75. Aí o temos xa achegándose a parte do parque cerrado. E xa temos máis pilotos aquí, dorsal número 76, escudería Miño Lucense, escudería organizadora, como me gusta dicir iso. Temos aquí a Marcos Seijo e a Joseba Fernández. Marcos, Joseba, como foi a cousa? Bueno, ben, estaban os tramos secos, pero como houve unha neutralización non sabemos tampouco moi ben o ritmo que había. Fostedes por o tramo, pasastedes por aí neutralizados? No, fixémolo, faltaban 5 curvas, pero ao non saber tempo non sabemos. Bueno, hai esa incertidumbre un pouco de non saber o que pasa. Pero é un bom momento agora para resetear, para descansar e para pensar na segunda parte do rally. Mañán con toda a dureza que lo supón, no? Os treitos e climatoloxía, vai estar complicada a cousa. Sí, mañá choverá a hora de noite, despois, como hai bucles de 3 tramos, a elección de rodas vai estar complicada, porque podes acertar o mellor no primeiro e no terceiro secar e complicarse a cousa, pero a ver como está mañá todo, que fai de noite e na máis. Ninguén dixo que fora fácil, pero seguro que vades conseguir. Ánimo, que finalicedes o rally no mellor posición posible, que disfrutedes del. Vale, moitas gracias. Aplauso para el dorsal número 76, escudería Miño Lucense, Marcos Seijo, Joseba Fernández, Citroën C2. Máis pilotos dorsal 77, competindo con Cangas de Narcea. Non é moi difícil adivinar que veñen de Asturias. Como estamos, amigos? Bien, bien, la verdad que con ganas de poder disputar un tramo que hoy, por mala suerte, nos tocó la neutralización y bueno, esperando poder correr los tramos de mañana. ¿Cómo habéis visto entrenando la prueba? ¿Qué nivel de dificultad calificaríais al Rally San Froilán? La verdad que es bastante difícil, tiene un poco de todo,
pero lo que más difícil me parece es la cantidad de cruces que hay y lo malo que está, lo deslizante que está. Pues la dificultad se ha hecho para superarla, con lo cual, suerte amigos, a descansar, que mañana queda mucho. Suerte. Muchas gracias. Aplauso para el dorsal 77, Ángel López, Guillermo Fernández. Máis participantes, dorsal número 78, xa temos aquí a Raúl Rodríguez de Félix Monteagudo. Como estamos, señores? Bueno, estamos aquí despois da neutralización, que foi unha pena non poder correr todo o tramo co pouco que quedaba para acabar o tramo, e nada, esperar hasta mañán. O tramo estaba bastante ben a como pensábamos que iba a estar máis mollado, pero bueno, ben dentro do que cabe. Unha pena pos rapaces que tuveron un accidente, que teñan moito ánimo reparar o coche, que podan seguir cando eles poidan. Bueno, pois esperemos que non haya ningún percance máis, sobre todo que disfrutedes moito do rally e que nos vexamos aquí mañán. Esperamos que sí. Sorte, amigos. Aplauso para el dorsal 78. Raúl Rodríguez, Félix Monteagudo, Peugeot 106. El seguinte participante, Daniel Castro con Ford Fiesta R2. Como estamos? Boas noites. Estamos ben. Foi unha pena a neutralización, pero todo moi ben. Bueno, a verdade é que estas cosas poden pasar, nunca son deseables que pasen, pero a veces colles o touro, non podes correr, pero mañán queda moito, porque se lle quitamos de casi 11 kilómetros, son 93 kilómetros os que hai mañán por competir. No, si, hai abundo. Encima pasan por diante a casa, así que perfecto todo. Bueno, iso non o conocerás, non terás a ninguén pendiente ali, ni nada. Non o fixe ninguna vez, ainda a ver como é. Era a casa de solteiro. Sí, a casa de... No, neste caso de casado, Mirando por a ventana, probablemente experto. Bueno, amigos, que siga este bo humor, que vaya todo moi ben e que mañán disfrutedes todos do rally. Gracias. Sorte para eles, dorsal 80, os Danieles. Dani Canto, Dani Castro, con Ford Fiesta R2. Dorsal 81, Mix Rally Sports, Aitor Fernández e Iago Fiz. Aitor e Iago, como estades? Bueno, o primeiro treito non se puido competir, mala sorte, pero seguramente ibades con ganas a por elo. Sí, vamos con moitas ganas. Aí vamos moi ben, pero non podemos acabar. Estas cousas pasan, pero bueno, queda moito día mañán que nos vai a deparar, porque parece ser que o líquido de elemento non vos vai botar unha man. Sí, non está moi decidido aínda. A ver que toca montar e a ver como toca mañá. Mentres que non sea montar un Cristo, todo vale. Exactamente. A ver. Esperemos que non. Seguro que non. Que vaya todo ben a descansar, amigos. Sorte. Gracias. Aplauso para el dorsal número 81. Aitor Fernández, Iago Fiz. Sigue habiendo un pequeño corte. Vamos a ver si o seguinte en chegar a bordo de Citroën Saxo debería ser o lucense Diego Camuñas coa súa copiloto Lucía César competindo baixo os cores da escudería organizadora, a escudería Miño, que ten a ben plantexar esta 46ª edición do Rally Optimil San Froilán con 5 treitos cronometrados, todos eles a doble pasada. No día de hoxe, o treito de Guillar 11 kilómetros cronometrados que xa empezaron a marcar a tendencia nos primeiros postos da clasificación xeral, e para mañán teremos a seguinte pasada do tramo de Guillar, dúas o tramo de Conche, dúas o tramo do Corvo, dúas o tramo do Páramo Gollán e dúas o tramo de Láncara, des especiales cronometradas, 5 a doble pasada, 103 kilómetros contra o cronómetro que van a decidir non só quen leva a victoria no rally, senón quen leva a victoria no campeonato de copilotos, na Copa Clio, na Copa AMF e no Criterium Recaudo. Estou desexando ver os rapaces do Criterium tamén, porque son, como digo, os de televisión, xente nova pero ben preparada, botan unhas carreiras que mete medo con uns coches de 1000 centímetros cúbicos e disfrutan e fannos disfrutar
un montón. Xa temos aquí o seguinte clasificado dorsal 82, os de Lugo, competindo con Citroën Saxo, coa escudería organizadora, escudería Viña Lucense, Diego Camuñas, Lucía César. Como estades, Diego? Bueno, ben, empezamos o rally algo accidentado que rompimos a defensa, un toque, pero bueno, ben, sin problema. Mañá a ver que nos espera, vai ser un día largo e, bueno, con condicións meteorológicas cambiantes. Iso vemos dicindo a todos os pilotos que vai a marcar moita climatoloxía, pero seguro que os treitos tamén van a ser decisivos. Onde está a clave do rally no día de mañá, na segunda etapa? Pois eu creo que mañá hai que salir con un ritmo constante, sabes, tampouco excesivo, pero non dormirse, bueno, intentar acabar e disfrutar do rally da casa. Canta ilusión hai posta no rally da casa, porque seguramente durante todo o ano, indo facendo carreiras por aí, chegamos ao Rally San Froilán, queremos que chegue, queremos facer o mellor posible, temos seguramente moita xente pendiente de vos tamén, que durante todo o ano mellor non poden vervos e aproveitan esta proba para animarvos. Sí, pois o rally da casa sempre o tomas con un pouco de máis, non sei, de máis ilusión, está a xente que che axuda, e sempre che gusta facer un bon protagonismo, pois diante do público lucense, e bueno, e iso, mañá vamos a intentar facer o mellor posible e disfrutar. Pois esperemos que así sexa, que disfrutedes todos e que disfrutemos nós con vos. Sorte, amigos, a descansar e para mañán. Vale, moitas gracias. Sorte, aplauso para Diego Camuñas, Lucía César, dorsal 82, sobre o podio xa, outro piloto, outro equipo, competindo coa escudería Viña Lucense. Un poquinho máis abaixo, Adrián, aí está ben, podes parar e baixar e parar o motor un momento. Pois entón ponlle freno de man e non ten trinquete tampouco. Agarra Pedro, me caches na mar, baixa aquí. Que agarre Pedro, que non pode ser que polo menos Adrián Torreiro no rally da casa non se lleve ese aplauso da xente de Lugo. Bueno, carreiras por toda Galicia durante todo o ano, e chega a San Froilán, un cosquilleo seguramente por dentro que fai que sexa especial. Sí, claro, a proba de casa ao final sempre é a máis especial polo que decía Diego tamén. Están os amigos, os familiares, a xente que te apoia día tras día desde que ao final, desde que eres un neno empezas nesto, e claro, hai un doble de motivación, claro. E os pais, seguro, que tamén moi pendientes de ti, veía antes por aí a familia, estaban pendientes de toda a evolución, estando pendientes durante todo o ano, pero no Rally San Froilán, pues queremos un pouco que a familia faga o mellor posible. Sí, claro, ao final eso, son os que apoian día tras día, os que me aguantan todos os días na casa, ao final hai que facelo por eles. Hai que darlle unha alegría. Sí, claro, e esta volta encima vou estar tamén máis pendiente de meu pai que de min, que tamén hai que apoialo moito. Sí, dende logo que sí, pois bueno, eu estou encantado de que poidas estar na salida do rally, que poidas disfrutar do teu rally, do rally da casa, que lle des unha alegría aos teus que ben a merecen tamén, e sobre todo que se cumplan os vosos objetivos de estar aquí ao final do rally mañán e poder celebrar e disfrutar que rematamos un rally San Froilán duro, pero emocionante. Pois a eso vamos, moitas gracias, Fran. Adri, sorte, que vaya todo ben. Aplauso para Adrián Torreiro, Pedro Rivas, con este Citroën Saxo GTS pertencentes ao Volante FGA, os lucenses, con dorsal 83, sorte para mañán, abandonando esta zona de podium, entre mentres nos seguimos a espera de máis clasificados, de máis vehículos participantes, porque recordemos que Adrián Torreiro dorsal 83 e non nos quedan hasta 150, uns cantos máis e ainda quedan por chegar aquí a esta céntrica calle Ramón Ferreiro, donde nos atopamos prácticamente, eu diría que a mitad non, pero casi 150 pilotos inscritos na prova récord de toda a tempada. Como decía antes, non houbo ningún rally do Campeonato Galego en 2024 que acalara esa cifra de inscritos, co cal San Froilán pois merece ser un bo rally só por a xente que ven aquí e por os pilotos que veñen a disfrutar a prova.
quero comentarvos un pouquiño como se están dando as cousas, porque dentro da clasificación xeral, vou a ver se me arreglo con todos os papeles e as cousas que teño aquí. Dentro da clasificación xeral provisional da proba, despois de un treito cronometrado único do día de hoxe, o primeiro clasificado, o líder dorsal número 3, o Skoda Fabia Rally 2 de Dani Verdomache e Brais Mirón, que invertiron no treito de Guillar, un treito de 10 km, 130 metros, 10 km, casi nada, 6 minutos e 15 segundos, 6:15:7, 6 minutos 15 segundos e 7 décimas. O segundo clasificado, tamén a bordo de Skoda, neste caso Alberto Meira e Avelino Martínez, emplearon 8 segundos e 7 décimas máis que Dani Verdomás. 8 segundos e 7 décimas supón un pouco, casi unha diferencia dun segundo por kilómetro, non é tal, pero casi é unha diferencia xa importante para ter que remontar no día de mañán. Pero bueno, queda todo moi aberto. Na terceira posición, dorsal número 1, o Citroën C3 World Rally Car de Paco Dorado e Andrea Damas, que empleou 6 minutos 36 segundos e 297 milésimas, ou que é o mismo, 20 segundos e medio máis que o primeiro clasificado, que Dani Verdomás. Quedalle moito traballo por facer, como se di, moito peixe por vender, queda moita carreira por diante todavía, pero vai a ser unha loita moi bonita a que podemos ver entre o World Rally Car, un vehículo de categoría superior, e os Rally 2 con unha garra increíble que va fan, que bueno, pois a loita por a victoria este moi aberta, os tres pilotos en 20 segundos. De feito, seguindo coa clasificación xeral, despois deses tres primeiros clasificados, o cuarto clasificado é o dorsal número 10. Falábamos antes aquí con él, un piloto do equipo Breogán Motor con o Toyota Yaris, que compite no campeonato, no supercampeonato de España de rallies de asfalto na Copa Yaris GZ-GR, José Lamela e Unai Conde co Yaris GR finalizaron o treito en cuarta posición, dende logo un resultado notable, 6:55:5 a 39 segundos, casi 40 segundos do líder, o fe por a diferencia de monturas normal. Esa diferencia dentro da clasificación, ainda así, tempazo para Lamela e Conde, cuartos clasificados ata o momento por diante de vehículos da categoría R5, como César González, co seu Hyundai, que fai quinto do Rally, sexto Álvaro Castro Leño, primeiro da Copa Renault Clio. Xa temos máis participantes, vamos a deixar a clasificación a un lado porque temos que recibir o seguinte participante, dorsal número 85. Xa temos aquí con con Peugeot 106, Borja Soñora e Ricardo Rey. Borja, Ricardo, como estades? Boas noites. Ben, estamos ben. Bueno, nos estamos esperando aquí, inda que as inclemencias do tempo pois non nos van a estar demasiado cómodos, temos moitas ganas de vervos a todos. Como vos foi nesa sensación? Porque xa sabemos que non correstedes moito, pero as sensacións de vestir o casco, de tirar para adiante, de empezar un rally de noite, como se describen por vos? As sensacións, ben, o malo que o tramo patinaba, que iso metía medo, E o coche non había que non aguantara, pero bueno, a ver mañán. A ver mañán que pasa, porque a climatología vai facer tamén das súas. Si, o día ten mala pinta. Bueno, pois a ver se é para todos, por lo menos. Si, se é para min é para todos, eso está claro. Bueno, pois sorte, amigos, a descansar, e mañán queda moito todavía. Sorte. Venga, gracias. Gracias, sorte, aplauso para vos, 85 Borja Soñora, el Ricardo Rey, máis vehículos participantes, saltamos o número 94, Adrián Regueira, Sergio Fernández, con este Peugeot 106, cuidadinho, vais un momento, por favor, a ser tan amable, porque falábamos antes do Criterium Recalvi, esa copa promocional que fai que, pois, con os presupostos contidos,
con moitas ganas de facer carreiras, estemos como locos con vos, divertíndonos, sabendo como vais polos tramos cos vehículos pequenos, 1100 centímetros cúbicos, e que nos facede disfrutar a todos unha barbaridade. Estás líder do criterio, estás a un paso na última proba de poder facer vos ese pronóstico que supoño que tiñas na tua cabeza ao empezar o campeonato e levar o criterio para casa. Adri. Pues sí, la verdad que montamos el coche con idea de disfrutar. Se fue dando las circunstancias, viniendo los resultados y bueno, estamos en esta situación que evidentemente pues, nos gustaría culminar. Y nada, mañana nos toca un rally largo y complicado, el tiempo creo que no va a ayudar, pero bueno, llevamos todo el año así, entonces estamos ya un poco acostumbrados. Que ten que pasar para que ao final a balanza caia do vosso lado? Tes algún resultado que tes que coller si ou si? Dependes dos rivales? Bueno, non dependes porque vas líder, pero bueno, sempre tes que ter un ollo en que fan os rivales tamén por si hai algún posible incompinte que se poida facer perder algún tempo. Sí, a mí valer me vale ganar. Yo ganando dependo de mí mismo y creo que segundo no me vale porque no fui a la primera carrera y gana en caso de empate el que tenga mejor resultado en la primera y yo no fui. Entonces solo me vale ganar. Bueno, pero está a loita aberta. Sí, sí, por supuesto. Mientras estemos en carrera habrá que luchar. Pues vamos a ver que pasa. Gracias polo espectáculo que nos dades. Espero que o Rally San Froilán sexa do vosso gusto, se poidan cumplir os objetivos e sobre todo que nos pagades disfrutar moito, que é o que vimos aquí. A ver coches e a disfrutar coa vosa velocidade. Bueno, pues gracias a vosotros y vamos a intentar haceros disfrutar entonces. Sorte, que vaya todo ben. O líder do Criterium Recalde Adrián Regueira, Sergio Fernández. Aplauso para él, es dorsal número 94, que finaliza primeiro día de competición neste 46º Rally Optimil Pro San Froilán. Bueno, se falamos do criterio, tenemos que falar dos perseguidores do líder, de Miguel González e Joel Álvarez. Como estades, amigos? Bueno, pouco nerviosos, pero ben. Bueno, que hai que facer para arrebatarlle ese liderato ao sólido líder de momento? Correr máis que el. Bueno, correr máis que el, todos botades unhas boas carreras durante este ano, pero bueno, chegadas aquí a última do ano, todo por decidir todavía, supoño que é un aliciente importante para dar o do de peito e sacar o mellor de cada un. Sí, a verdade é que eu creo que todos os que temos posibilidades vámoslo dar todo e, bueno, sobre todo vamos disfrutar como facemos sempre e intentar non cometer nenhum error e, bueno, eso, intentar levar o premio para casa. Como foi a xornada de hoxe? Bueno, de momento non tivemos a posibilidade de poder salir a disfrutar ningún tramo, pero, bueno, aquí estamos concentrados de cara a mañá. Pero pasastedes por el polo menos neutralizado ou non? Ah, non? No. Bueno, é unha pena porque podíamos ao mellor ver o estado do tramo para mañán. Pero bueno, a loita está aberta, queda moito por disfrutar todavía. Esperemos que nos dedes unhas boas carreiras e que disfrutemos moito con vos, que gane o mellor, que ben o merece, e sobre todo que todos estáis pelexando por ser o mellor. Moitas gracias a todos. Aplauso para eles, dorsal número 95, Jerry González, Joel Álvarez. Con esos días 600, o que máis opcións ten despois do líder para adjudicarse o criterio en Recalde. Aí vai cara Ramón Ferreiro, e temos aquí o dorsal 96, outros dos que teñen opcións tamén no criterio. Dende o sur de Galicia, Eliot Gómez, Moncho Seoane, un histórico tamén do copilotaxe. Eliot, boas noites. Lástima de primeiro treito que non se pode disputar, pero quedan alrededor de 93 kilómetros para mañán para poder intentar dar o do de peito e porque non a sorpresa tamén o mellor. Sí, porque por moito que corramos non depende de nós, pero sí que hai que estar aí. Entón, a prisión xa teñen eles, que saben que xogan entre eles, pero nós vamos estar aí atrás a intentar. Xa partimos con 30 na espalda, pero bueno, un menos para recuperar, pero 97 kilómetros son moito kilómetros. Queda moito todavía, por iso xe digo que hai que os rallies non son como empezan, senón como acaban, e vamos a ver como acaba este, sobre todo coa ilusión posta en facer o mellor resultado posible, Elio. Sí, sí, sobre todo hai que ver en casos máis extraordinarios que rompan dos coches. Que McKinnon ganou un mundial no aeroporto.
Ganoulle a Sainz, cinta por riba. Bueno, Elliot, sorte para mañán, que descansedes e que se dé a cousa ben, que disfrutemos moito con vos. Sorte, gracias, Moncho, que vaya todo ben. Vémonos mañán. Veña. Aplauso para eles, Elliot Gómez, Moncho Sebane, dorsal número 96. Máis vehículos participantes, dorsal número 97. Temos xa aquí outros os que teñen opcións tamén o Criterium, os que menos opcións, pero tornaba todo de touro. Martín, como iba a preguntar como foi a cousa non foi moi ben, que non podeches facer nada, pero supoño que hai moita ilusión en que se pode fazer unha boa carreira como mínimo. Sí, a ver, é un rally que xa lle tiña ganas desde o ano pasado e teño idea de correr moito, de feito ahora iba a atacar moitísimo, pero bueno, non puido ser, quedará para mañán. Donde vamos a poñer o ollo mañán? Cal é o treito que máis te motiva para poder sacar a quinta esencia? O que máis me gusta é o de Bonxi, gústame, é así sucio, estreito, é dos meus, gústame. Non sei se será o que mellor faga, pero bueno, é o que máis vou disfrutar. Bueno, a luita polo Criterium chega ao seu final, chega ao último capítulo do ano, con 4 pilotos, vos entre eles, que todo pode pasar, porque ao final a estadística, a realidade mellor pode decir que o que máis mellor resultados ten é o que máis favorito, pero aquí empeza para todos e nunca se sabe como vai acabar. A ver, eu a verdad que números non botei, eu sei que teño que correr, vou correr o que poida e a ver como quedo. Pois ese é a tesón, a forza que tedes para poder fazer unha gran carreira. Sorte, que se dé a cousa o mellor posible, que disfrutemos nós con todos vos, vale? Moitas gracias. Sorte para eles, aplauso para Martín Varela e Lauro Moreira. Máis participantes do Criterium dorsal 98, Dani Romero, María Carrasco. Final da primeira etapa que non se pode facer moito, pero esperando a xornada de mañán, que ainda quedan 90 e pico kilómetros cronometrados, salvando o treito de hoxe, para disfrutar. Sí, bueno, esperamos correr mañá, porque hoxe xa non se puido. A ver se podemos disfrutar un pouco da última carreira desta temporada e nada, meternos aí na pelea contra todos estes que se xogan algo. Sobre todo, pois a motivación de pelexar con eles e de intentar ganarlle algún treito, ganarlle unha clasificación para decidir, vos corredes, pero nós tamén. Sí, claro, ao fin e ao cabo botamos toda a temporada botando carreiras, pena do golpe en Ferrol que nos jodeu todo, pero ainda así podemos estar a ritmo deles e creo que o vamos a intentar. Pois espero que teñades toda a sorte do mundo, que se dé a cousa ben e que mañán podemos vernos aquí en Ramón Ferreiro e disfrutar do vosso resultado. Esperemos que sí. Sorte, amigos, que vaya todo ben. Dorsal 98, para o parque pechado Dani Romero, María Carrasco. Máis vehículos participantes, outro Toyota Aygo de Jonathan Carnero e Joaquín Conde, dorsal número 99. Como estamos, amigos? Bueno, ben, algo jodidos por esta neutralización, porque tuvemos ali 45 minutos parados, despois reanudaron, e creo que excusábase porque aforrabas un golpazo, que non sei que o estado nos rapaces, pero bueno, eu xa o hubiera mandado a todos os tres para atrás, pero cosas que pasan. Creo que jodeunos para neutralizar o outro día do Ribeira, a xente que protestou moito e quixeron esperar, pero non é a solución, non é esa. Pero a mellor nunca chove a gusto de todos, quero decir, cando se neutraliza, podíase seguir, cando se sigue, igual neutralizar era o mellor. Bueno, eu penso que xa non é o gusto de uns e o gusto de outros, é por seguridade. Hai que primordiar a seguridade e parece normal a todos que non corramos, pero ten que ser así. Non queda outro. Bueno, pois mañá quedan moitos treitos todavía, vamos a disfrutar deles, a disfrutar da vosa participación neste 46º Rally Ultimate Pro San Froilán. Esperamos que se cumplan os vosos desexos e que estedes aquí para poder disfrutar dun gran rally. Sí, eso, viñemos. Este ano foi de aprendizaje do rally, que levamos 14 anos parados e bueno, vamos pouco a pouco conocéndose e po ano intentaremos correr. Sorte, amigos, que vaya ben. Gracias. Aplauso para el dorsal número 99 con Toyota Aygo, Jonathan Carnero, Joaquín Conde. Máis vehículos participantes, turno do dorsal número 100, Adrián Souto, Marcelino Fariña,
Agora, gracias, Sandero, como estades, amigos? Ahora estamos bien. Nada, pasarlo bien y disfrutar. No se puede pedir nada más. La putada fue en la neutralización del tramo. Íbamos con ganas de correr hoy algo, pero bueno, si no se puede, no se puede. Hay más días y mañana más y mejor. Queda todo para mañán. Co cal, vamos a ver como demostrades que tedes ganas de correr e ganas de acabar ese Rally San Froilán. Sí, sobre todo acabarlo y sumar uno más de cara al año que viene, saber cómo es el tramo y el rally y así. Suerte para mañana, a descansar y disfrutar. Vale, muchas gracias. Aplauso para o dorsal número 100. Chega xa ao final do primeiro día de Gran Souto, Marcelino Fariña. Vehículo número 87 que chega Diego López e Manuel López fora do seu número habitual, supoño que por algún percance. Sí, bueno, estaba o tramo neutralizado, creo que salimos os da Copa, e nada, a probar o coche que ainda adquirimos hace unha semana e nada, a disfrutar deste bonito rally, de todo e nada máis. Pois non vos enredamos máis, que vades a descansar que ben o merecedes e mañán queda moito todavía. Sorte, amigos. Moitas gracias. Íbamos a ver dorsal 87, Diego López, Manuel López, podés aplaudir, claro, sí, claro que sí, dorsal 87, finalizando a proba, máis vehículos, xa temos a chegada do dorsal 101 Álvaro Argiva e Tania Fernández que chegan co seu 600, non corremos nada hoxe. Hoxe nada, hoxe tocou paseo. Bueno, pero mañán hai que facelo polo de hoxe e polo de mañán. Sí, bueno, habrá que intentar disfrutar algo. A ver, as carreiras son así, hoxe tocou unha neutralización, pois é o que hai. A ver, importante que sean os chavales ben e nada máis. Hai que botarlle carreiras a rapaces de arriba tamén, ou non? Bueno, eso intentamos, pero estamos algo lonxe. Estamos intentando cortar esa distancia. Camiñando se fai o camiño, amigo. Sorte para todos, que vaya ben. Gracias. E vamos a ver dorsal 101 Álvaro Argiva e Tania Fernández, podedes aplaudir, claro que sí, neste FIA 600. Máis vehículo dorsal número 102, Richard Franco, José Antonio Seco. Como está, Richard? Ben, pasando o día. Bueno, o día pasou pronto, pero mañán queda moito ainda. A ver. Tes ganas ou non? Moitas. Pois vamos a deixar que arranques a pará, que descanses, e mañá vamos a estar moi pendentes da vosa actuación. Sorte. Gracias. Imos a la dorsal 102, Richard Franco e José Antonio Seco. Máis pilotos participantes dorsal número 103 de Fente e Manuel Rigueira. Como estamos, amigos? Moi ben. Hoxe fixose corto, pero a ver, mañá se damos de disfrutar un pouco. Donde vamos a disfrutar mañán máis? Mañá creo que no Corgo é un bo sitio. Patina moito o Corgo, sei, Cadín. Eso, gustanos, que patine. Hai que disfrutar, está ben. Bueno, sorte, amigos, que vaya todo ben, a descansar para mañán. Gracias, igual. Imos a lo dorsal 103. Diego Fente, Manuel Regueira. Máis pilotos que chegan a este final do primeiro día de competición. Dorsal 105, Jesús Vila e Iván Rodríguez. Jesús, Iván, ¿cómo estáis? Buenas noches. Bueno, un poco tristes, pero es lo que toca. Bueno, estas son las cosas de las carreras, pero bueno, mañana queda mucho todavía por cortar, mucha tela. 93 kilómetros, quitando el tramo de hoy, que pueden hacernos disfrutar mucho. Sí, eso esperamos, que no haya muchas neutralizaciones y poder correr. Seguro que sí, sobre todo que la líquido elemento no nos acompañe para poder estar un poquito más tranquilos y seguros. Sí, pero bueno, a ver la lluvia qué tal. A ver qué pasa, tú quieres lluvia, ¿no? Bueno, yo quiero correr, me da igual ya. Bueno, pues que sea lo que Dios quiera. Suerte, amigos, a descansar para mañana. Venga, muchas gracias. Y vamos a loco dorsal 105. Jesús Vila, Iván Rodríguez. Máis pilotos participantes para a Isma Santa. Temos aquí en la Mariña, en Lugo, tamén na provincia, competindo como tenía que ser. Hai que vir hasta a capital dar unha volta.
Bueno, non fixeches moitas voltas hoxe, pero mañá ainda queda moito. No, nos corremos hoxe. Ai, pois sí, como os correste? Vale, saliste. Que tal foi? Perfecto. Así para entrar en calor. Para entrar en calor. Bueno, pues ahora descansar, que mañá queda moito calor que dar todavía. Sí, a ver cómo será. Sorte. Imos alá con dorsal 91, que xa vai para a súa zona de parque pechado. Máis pilotos dorsal 84. Vamos vendo os dorsales salteados por o tema de neutralización. Temos aquí a Brais García e a Adrián Vieira. Como estades, compañeiro? Ben, o tramo estaba bastante mellor do que contamos. Secou bastante e tiña a parte final complicada, pero polo resto estaba para correr bastante. Bueno, pois se estaba para correr, mañá ainda queda unha bonita jornada de competición para botar carreiras por aí. Co cal, que vaya todo moi ben, que se dé como vos queredes e que nos vexamos mañán aquí. Moi ben, moitas gracias. Sorte dorsal 84, Brais García Neo e Adrián Figueira. Máis pilotos dorsal número 92, José Manuel Fernández e Pablo Fernández. Moi rápidamente, amigos, correcte de tramo ou non? Sí, no, sí. Como foi? Ben. As zonas sucias delicadas, pero o resto, ben, sin problema. Bueno, pois mañán queda moita zona delicada tamén que pasar por aí, o sea que vaya todo o mellor posible. Sí, a ver se chegamos a La, a Sarria e a Láncara e disfrutar, que é o que vimos. Dende logo que sí, que se cumplan os vosos soños. Moitas gracias. Sorte para vos dorsal 92 que abandona xa o podio. José Manuel Fernández e Pablo Fernández. Imos xa co seguinte piloto, outro habitual do San Froilán, co dorsal número 106 a bordo deste Opel Corsa deste Opel Corsa Dani Hortas e Eva María Barrios, que xa non me dá nin a saliva para falar. Como estades, compañeiro? Bueno, aquí estamos, a ver que pasa. Non chegamos a correr o tramo, pero bueno. A ver que pasa mañá. Mañá queda moito todavía, 93 km cronometrados. Cuidado, tela mañá. E aparte aquí, en San Froilán, co duro que isto, hai que facelo ben. Un día moi largo por diante, a ver o tempo como se porta tamén, e a ver como están os tramos. Intentar disfrutar e pasalo ben. A bo fe que sí. Sorte, amigos, a descansar. Gracias, igualmente. Que vaya ben. Dani Hortas, Eva Barrios, 106 como dorsal. Co seu Opel Corsa. Hombre, amigo. Como me colleche por sorpresa eu aquí. Toni Torreiro, a las manos de adelante. ¿Cómo estás, amigo? Bueno, viejo y oxidado. Correches o tramo ou non? Sí, corrín. E que tal estaba a cousa? Mal, fixen un trompo, patinaba moito, bueno, rodas frías, que queres que che diga? Bueno, pouco a pouco, o camiño non se fixe todo nun día, non se garou Roma nunha hora, ni nada disto, o sea que hai moito que facer todavía. Espero que mañán pois disfrutes todo o que te mereces e que nos vexamos aquí ao final, podamos disfrutar con muller, con rapaz, que tamén estuvo antes aquí, poder disfrutar todos en familia, do que máis nos gusta, dos rallies, amigo. Moitísimas gracias, amigo. A descansar, que vaya todo ben. Graciñas. Imos alá, dorsal 93. Aplauso da afición, aplauso das familias a voce. Máis pilotos participantes, dorsal número 107, Jesús Núñez e Alejandro Crespo. Moi brevemente, Jesús Alejandro, correche ese tramo ou non? Non pudemos. Bueno, mañán que vai a pasar, porque a non correr o tramo, pois hai que botar o resto mañán. Sí, bueno, a ver se non hai máis neutralizacións intentar pasar o día, que non pase nada, chegar enteiros e pouco máis. Pois iso é o que desexamos todos. Mañán vernos aquí e disfrutalo. Sorte, amigos, que vaya ben. Moitas gracias. Imos a logo con el dorsal número 107 para o parque pechado, Jesús Núñez e Alejandro Barrios. Máis vehículos da marca Xermana, BMW 325, dorsal número 108, pilotado por Diego Gómez e Iván Ferreiro.
Diego Iván, como estades? Boas noites. Aquí, sentados. Eu pregunto a todo o mundo lle pregunto o mismo. Correstedes ou non? Non corremos. Bueno, entón mañán vai haber que dar moita caña. Bueno, a ver se nos deixan correr, porque claro, as neutralizacións que hai nos últimos rallies é complicado. Pero bueno, a ver. Bueno, pero os últimos rallies hai que ter en conta unha cousa, as neutralizacións sempre se fan por seguridade, pero non todo o mundo fai os mesmos rallies a mesma xente. Entón, tómanse decisións en función do que se vai vendo. Aquí houve unha neutralización, pero reanudouse. A mellor pode haber algunha máis, pero esperemos que non. Co cal, deseamos vos moita sorte, que mañán se dé un bo rally, que podades correr todos os tramos, que nos vexamos aquí ao final e que disfrutemos todos disto. Moi ben, moitas gracias. Imos aló con eles, dorsal número 108. Aplauso para eles. Diego Gómez e Iván Ferreiro. Máis vehículos participantes, dorsal número 109, Héctor Gallego Luis Ortiz, tamén con BMW Compact, lucenses tamén, Lucenses. con ganas de San Froilán. Con ganas de empezar, xa que hoxe non podemos correr, vamos a ver mañá se podemos dar un poquinho de gas. Seguro que sí, ademais disfrutar co Rally da Casa, que é importante. Vemos de 2 semanas de disfrutar coa festa do San Froilán, pero a festa ainda non rematou, ainda queda o Rally para que sexa redonda. Esperemos eso, mañá poder correr a maioría dos tramos, ainda que salimos bastante atrás, pero polo menos disfrutalos. Seguro que sí. Sorte, amigos, que vaya todo. Gracias. Imos a dorsal número 109 para o Parque Pechado Héctor Gallego Luis Ortiz. Dorsal número 100, José Luis Espósito, Diego Otero con Suzuki Swift Sport. ¿Cómo estamos, equipo? Pois de momento ben, a ver mañá que pasa. Mañán van a pasar, pois, como que 9 tramos, 93 kilómetros. Vos estáis preparados para él ou non? Sí, por supuesto que sí. A verdade é que moitas ganas, intentaremos facer o mellor posible, un coche novo para min. Bueno, a ver que pasa, non intentaremos facer o mellor posible. Que tal se está comportando? Ben, todo ben, sí. Hasta agora ben. E o coche? Mellor. Bueno, sorte para mañán, que vaya todo ben. Gracias, moi amable. Vamos a la con el dorsal número 110. José Luis Espósito, Diego Otero, que mudan xa, marchan para o Parque Pechado. Siguiente participante, Óscar Díaz e Leticia Arza, co dorsal número 111. ¿Cómo estades, equipo? Todo ben, non podemos correr, pero bueno, todo ben. Bueno, a verdade é que é unha lástima, pero mañán vai a quedar un rally bonito para facer o qué? Esperar que non rompa nada e que non chova moito, xa arreglamos. Moito estamos pedindo, que non rompa nada, que non chova nada, que non chova moito, como é? Sí, averías son mínimas. Bueno, vamos a esperar que se dé a cousa mellor posible, que o fagades como queredes e sobre todo que o disfrutedes moito neste 46º Rally San Froilán. Sorte, amigos. Vale, gracias. Imos a dorsal número 111 para o Parque Óscar Díaz e Leticia Arza con Citroën Saxo VTS. Chega o seguinte dos participantes. Dorsal número 88, Dani Mellado. Supoño que con a neutralización así intercalado nestes dorsales, correches o tramo ou non? Corri, podemos correr bastante ben, a verdad. Como foi a cousa? Estaba ben o treito, disfrutache desde el? Sí, disfrutouse bastante, bueno, o de sempre, o puente mal, fatal. Que o que aconteceu? Moito barro. Bueno, a cousa está mala, pero estaría para todos, supoño. Sí, estaba para todos, eso é verdad. Bueno, Dani, a descansar aquí en Ramón Ferreiro, que mañán queda moita tela que cortar todavía. Moi ben, hasta mañá. Sorte, que vaya todo ben, Dani Mellado, dorsal 88, co seu BMW. Vamos agora co dorsal número 89, Jesús Manuel Neira, Diego Creo. Jesús, Diego, como estades? Bueno, estamos aquí, que xa é moito, ben, sí. Competistedes aquí hoxe? Sí, competimos. E como foi a cousa? A cousa foi bastante ben, vamos, é un apurillo, pero por eso, estou contento que estamos aquí. Bueno, mañán
queda moitos treitos para ter ao millón algún apuro máis. Madre leva, ainda poden quedar moitos por diante. Bueno, sorte, amigos, a descansar que mañán queda moito. Moi ben, moitas gracias. Sorte para vos, dorsal número 89. Jesús Manuel Neira, Diego Creo. Dani Fernández Olaya Quintela. Sí, Quintero o Quintela. Quintanilla, pues di normal, Mil disculpas. ¿Cómo estamos? Bien, de momento. De momento, como decía outro, un saco de cemento. Aquí a agua parece que vai aguantando. Vos correste de ou non? Sí, corrimos, sí. Como estaba o treito? Bueno, estaba para pasar. Con calma, para pasar con calma. Bueno, e mañán hai que quitar a calma de enriba e empezar a sacar a botar por fora, como digo outro. Mañana vamos a intentar darlo todo y pasarlo bien y dar un poco de espectáculo. Esa é a actitude. Sorte, amigos. Venga, gracias. Que vaya ben, dorsal número 90 xa para o parque pechado. Dani Fernández e Olaya Quintanilla. Decía eu, Quintana. Olaya Quintanilla no asiento da dereita. Máis vehículos participantes. Todo un espectáculo poder ver un Ford MK co dorsal número 112. Bueno, vos non competisteis no tramo. Nada, non pasamos por él. Como, que esperanzas tiña desde que estuvera mellor ou peor? Que iba a estar delicado fijo. Mañán vai a verter a marinera. Mira os parabrisas. Veremos mañá como está. A ver se non chove moito esta noite para que non nos dea lata mañán. Habrá que... O para que o lave. Queda aquí ao descoberto, xa lle... O tramo, pensei que decías o coche. Bueno, amigos, sorte para mañán, que vaya todo moi ben. Moitas gracias. Imos a dorsal 112. Juan López e Javi Braña con este Ford Escort MK. Un vehículo que nos evoca varias décadas atrás, cos equipos dos mellores volantistas, facéndonos disfrutar. Dorsal número 113, Mario Folgueral, Samuel Folgueral. Hombre, sí señor, alcalde. Alcalde de Obierzo, ou non? Ou non? Aquí estamos, non me equivoco, teño boa memoria, ainda de momento. Bueno, sí señor, copiloto do amigo Garrido Mr. Bean. Bueno, ¿cómo estamos? Bien, bien, con ganas ya de empezar a correr. Ahora no hemos podido por la noche, pero los tramos son muy bonitos. Mañana además va a estar el día divertido con el agua y vamos a seguir aprendiendo un pasito más, disfrutar de los tramos de Lugo, que hemos venido muchas veces a verlo, pero yo personalmente nunca lo he corrido. Así que nos deje disfrutar el día, el coche, la organización, el resto de gente y a ello. A ello, suerte a descansar, que mañana queda mucha tela. Suerte. Gracias. Y vamos a la de Obierzo, con el dorsal número 113. Mario Folgueral e Samuel Folgueral dende a comunidade veciña de Castilla e León. David Jiménez e Jonathan González con Peugeot 106, temos aquí co 114, entendo que non correste de Sotamo. No pudimos correr. Bueno, mañán vamos a ter unha bonita pelecha, sobre todo a salir con ganas, porque xa non podemos facer nada, entendo que mañán habrá que dar o do de peito. Bueno, habrá que ver cómo están los tramos y a ver lo que se puede hacer. Correr, que é o que vimos. Intentar no deshacer el coche. Bueno, non vamos a poñernos no peor, vamos a correr a disfrutar, que descansedes ben, que mañán vamos a ver como vai a cousa. Sí, a ver qué tal va. Hay que probar. Pois sorte coas probas, que vaya ben. Gracias. Imos ao dorsal número 114 para o parking de Ramón Ferreiro. David Jiménez e Jonathan González con Peugeot 106. Máis equipos participantes, Escudería Miño, organizadora da proba con Ángel Iglesias e David Fente con este Peugeot 106. Non corremos o treito de hoxe, pero mañán, donde vamos a votar o resto que non votades hoxe? Mañá vamos correr todo o que sepamos e máis e nada, intentaremos facer o mellor posible. Cale o treito que máis che gusta? Bonxo. Por?
porque nunca acabei moi ben e teño ganas. Bueno, pois Gonxe queda xa de mañán, de boa mañán, xa vai aparecer o treito por aí, igual co de Guillar, que non podeches pasar hoxe, pero mañán seguramente teñas a oportunidade de poder disfrutalo. Sorte, amigos, que vaya ben. Gracias. Aplauso para el dorsal número 115, Ángel Iglesias e David Fente. Máis pilotos dorsal número 116, Alfonso Cabral e Cristian Castro, habitual da montaña, moitas veces. Como estamos aquí na salida do rally? Bueno, buenas noites a todos, grazas por estar aquí a estas horas un pouco impestivas, pero bueno, esperemos pasar un bo rally mañán. Mañán, que vamos a facer? Porque hoxe o tramo non se puido competir por neutralización, pero mañán hai moita tela que cortar todavía nestes treitos do Sanfro. Sí, mira, disfrutar, o fixemos fai 4 anos cando era 3 tramos a triple pasada, tramos novos para nós e intentar pasalo ben. Pois que sea, así sexa, que o disfrutedes e que nos vexamos mañán. Sorte, amigos. Ok, grazas por estar aquí. Imos aló co dorsal número 116, Alfonso Cabral, Cristian Castro, con este Honda Civic VTI. Máis equipos participantes, outro que compite en baixas cores da escudería organizadora Miño Lucense, Juan Carlos Prieto e Andrés Prieto, como estamos? Bueno, ben, sin facer nada, o sea que de momento ben. Bueno, unha lástima a neutralización, pero bueno, queda mañán todavía. Vamos a ver onde vamos a poder voar o pequeno 580. Unha lástima sobre todo para a xente que tuvo os golpes, que é unha putada. Volar posiblemente en varios sitios. A ver se a xente se divirte con nós. Seguro que sí. Pois mira, o aplauso da xente que está aquí xa divertíndose con vos e que espera moito de vos mañán. Sorte, amigos. Graciñas. Imos a la dorsal número 117, Juan Carlos Prieto e Andrés Prieto. Fiat 500, máis vehículos da marca italiana que aquí os temos, a Lori San Miguel, Lucía Freire, a ver si podemos abrir con 500. Como está ese equipo? Bueno, con a lástima da neutralización. Fálanos todos, que foi unha lástima o non poder correr o tramo, pero mañán queda moita tela todavía, hai que volver a pasar por Guillar, por Bonxe, polo Corgo, por Láncara. Bueno, pues até habrá que intentar bailar, entonces, non? Hai que botar carreiras, sobre todo, que é o que vimos, non? A disfrutar, a botar carreiras, a pasalo ben. A disfrutar, a bailar. Xa bailaban meus abuelos paso doble, non bailamos aquí. Bueno, Ramón Ferreiro vos espera. Sorte, amigos. Vale, gracias. Que vaya todo ben. Lori San Miguel, Lucía Freire, dorsal 118. Seguinte equipo participante dorsal número 119, Mateo García, José Antonio Vázquez. Suzuki Swift Sport, bueno, nada de nada en el día de hoy. ¿Cuánto de todo en el día de mañana? Buenas noches. Bueno, pues mañana vamos a debutar en rallies, que es un sueño para mí, y vamos a hacer kilómetros, aprender, que es lo importante. ¿Qué nivel de nerviosismo tenías esta semana al saber que ibas a debutar en rallies este fin de semana? Pues un poco nervioso, pero bueno, tratándolo lo mejor posible y a pasarlo bien, que es lo que importa. Pues esperemos que lo paséis bien y nosotros con vosotros a descansar para mañana. Suerte. Gracias. Y vamos al dorsal número 119 con Suzuki Swift Sport, Mateo García y José Antonio Vázquez Barrán, un experimentado copiloto do certamen autonómico no vehículo número 119, Suzuki Swift Sport. Outro dos grandes artistas de Lugo que veñen a tocar non só nas festas do San Froilán, sino despois de que acaba a festa, que a festa ainda non rematou. Manuel Morenas, como estás? Boa noite. Moi bien, estamos aquí outro ano máis dando guerra. Un ano máis, cantos Sanfro, Manuel? Pois creo, estuve outro día botando cuentas, me parece que sobre 28 ou así. 28, máis da metade. Sí, claro. É que as cousas non se fan ben ou non se fan. Escoítame unha cousa, dos rallies de antes aos rallies de agora, con que te quedas? Home, todo ten un pouquichiño aquel, non? Pero eu casi me quedaría cos de antes, eran uns rallies duros, uns rallies nos que agora queixámonos por correr un tramo de noite. Eu corría a meira de noite, entraba a 7 da mañá no parque pechado e non pasaba nada, joder.
Aí estamos. Valentes os queremos aquí en Lugo e ben valentes que sodes vos. Tes toda a razón do mundo. Esperemos que disfrutes moito deste rally, que se son máis a sumar e que nos deixamos ao final no parque pechado para poder contar uns contos e botar unhas risas. Oxalá que sí, eu penso que vamos intentar e vamos intentar divertirnos, que é o que vimos sempre. É sempre un placer estar aquí con vosotros, sobre todo contigo, Fran, e aquí coa tua señora, que sabes que vos teño un cariño especial. Gracias, Mou. Abrazo grande. Que vaya todo ben a descansar. Aplauso para Manuel Morelos, dorsal número 120, co seu copiloto Carlos de la Torre, co Suzuki Swift Sport. Máis Suzuki Swift Sport, neste caso de nova xeración. Antonio Mosquera de García, dende Ourense. Antonio, boas noites. Buenas. Bueno, San Froilán pasado por agua, pero hoxe non se pode facer moita cousa. Mañán vamos a ver que se pode facer. Miraremos, a ver. Sí. Cal é o objetivo? A terminarla. Pois esperemos que se termine da mellor maneira posible. Sorte, que vaya todo moi ben. Gracias. Imos a logo dorsal número 121, que abandona xa o podio de cara ao parque pechado de Ramón Ferreiro, Antonio Mosquera e David García con Suzuki Swift Sport. Máis vehículo dorsal número 22, Alberto Presas e José Jorge González, dorsal 122. Como estamos? Ben, aquí quedamos con ganas de disfrutar un pouquiño hoxe, pero... Correr pouco, pero pasear bastante. Sí, eso sí. Mañá vamos a invertir a tendencia, vamos a pasear pouco e correr moito. Ojalá. Bueno, están nas vosas mans. Sorte, amigos, que disfrutedes do rally. Mañá vémonos aquí para comentar todo o que foi e todo o que pasou. Muchas gracias. Imos ao dorsal número 122. Alberto Presas de Jorge González con Peugeot 106 GTI. Máis vehículos participantes, dorsal número 123, Alberto López e Rubén Gué. Dixenlle que fora un poquinho para dentro, escapoume. Quería abrir un pouco a porta. Como estás, amigo? Todo bien. Todo ben. Bueno, que nos vai a deparar a xornada de mañá, porque a de hoxe pouco foi. Pois esperemos que correr algo máis que hoxe. Bueno, algo máis vais a correr, sobre todo con 9 tramos por diante. Sí, esperemos que ben, que acabemos todos. Pois esperemos que sí. Sorte, que vaya todo ben, a descansar. Gracias. Gracias, amigos. Dorsal número 123. Adiante para ese parque pechado. Alberto López e Rubén Guido con ese Ford Fiesta XR2. Máis vehículo participante, dorsal número 124, Adrián Camaño, Alberto Freire. Como estamos? Ben, o pouco que podemos correr, non corremos nada, pero... Bueno, eso contanoslo todo o mundo, que non podeste correr. Mañana hai que correr a 12 de mañán. A ver, espero que sí. Bueno, a ver se a chuvia non nos respeta un poquinho e podemos vivir un Sanfro bonito entretido. Sorte, amigos, que vaya todo ben. Gracias. Imos a ver o número 124 con ese Citroën Saxo VTS, Adrián Camaño e Alberto Freire. Dorsal número 125, outro que non fixo nada hoxe, pero que seguramente mañán vai a botar o resto. Como estamos? Bien, bien. La verdad que desilusionados porque queríamos correr este rally, pero bueno, es lo que hay. Desafortunación. Bueno, non pasa nada, estas son cousas das carreiras, pero supoño que mañán vamos a disfrutar como se merece este rally. Sí, sí, sí. Dar espectáculo sobre todo. Pois amo, que vaya todo ben, mañán vémonos aquí ao final e contamos como nos foi. Muchísimas gracias, buenas noches. Aplauso para él, Samuel Rodríguez Elías con C, con BMW E36. Máis vehículos participantes, Martín Blanco, Iván Ferreiro, BMW 325. Rapaces, eso non corremos. Mañán que vamos facer? Mañá pasalo ben, correr o que máis podamos. Pero derrapar un pouco tamén, que a xente quere lío. Eso sempre. Bueno, pois hoxe vamos a tomar un refrigerio, a ver se cenamos un pouco, a ver se hai algo aberto para cenar. Non sei se chegaremos a tempo. Dale para diante, sorte, amigo. Gracias. Que vaya todo ben. Dorsal número 126.
Martín Blanco e Iván Ferreiro con BMW 325. Seguinte vehículo, dorsal número 127, Cristian Varela, Ayrton Loa con BMW E36. Estou vendo a bandeira do copy. De que nacionalidad? Boliviano. Boliviano, Ayrton. ¿Cuántas carreras llevas en tu vida deportiva? Ainda a primeira, tamén podo falar galego se queres, que levo moito tempo vivindo aquí, non te preocupes. É un boliviano do país. Bueno, amigos, espero que teñades moita sorte, que vos divertades, que disfrutades do rally. Chamou a atención a bandeira, por iso preguntaba, pero alégrome moito de que falemos galego e nos entendamos todos moi ben. Mañana a disfrutar do rally, que queda moito todavía. Sorte, amigos. Gracias. Imos a dorsal número 127, Cristian Varela e o galego Ayrton Loa. Máis vehículos participantes, dorsal número 128, BMW 318 CI, pilotado por Jorge Sánchez e copilotado por Rocío Malpica. Como estades, amigos? Ben, aquí andamos. Hoxe non corremos nada. Pois lo deixamos todo para mañá. Bueno, pero que mañán hai que votar o 12 de mañán. Como va a facer? A tope. A tope sempre. Bueno, sin medo a que chova ni nada. Nah. Respeto solo. Sin medo ao éxito, como se vai decir. Igual. Bueno, amigos, a descansar. Sorte, que vaya ben. Vale. Aplauso para el dorsal número 128, Jorge Sánchez, Rocío Malpica. Dorsal número 129, Escudería Miño Lucense, organizadora do 46º Rally Optimil Pro San Froilán. Temos aquí, como decía, co 129 a Marcos Vázquez e Adrián Racamonde. Hoxe non corremos nada, pero mañán onde vamos a facer sonar a flauta? A ver, é complicado. Para nós é complicado, nós vimos o que vimos e xa está. Intentar correr o que poidamos e divertirnos e a ver se o tempo nos axuda un pouquiño. A ver que pasa. Iso estamos pensando todos, o tempo e tal, a correr o que se poida, hai que contarnos outra cosa que non sepamos xa. Comemos a botar carreiras e a pasalo ben ou non? Sí, eso é de logo. A correr, que se poida e pa diante. Pois pa diante como os de Alicante ou como os de Lugo. Que vaya todo ben, sorte. Gracias. Imos a dorsal 129 con ese Peugeot 306 GTI. Máis vehículos participantes con un Citroën AX GTI, Lucas de las Heras, Antonio de las Heras, irmáns e residentes en Lugo. Maravilla de Galicia, como ten que ser. A pena que non botamos unha carreiriña hoxe por a noite. Queda mañá moito día, así que hai que aproveitarlo. Eso mismo digo eu. Que tal se comporta o pequeno Diablo? Bueno, bien, non tiene duda. Bueno, mañán vémonos a ver si conseguimos rematar o rally e disfrutar del. Eso espero. Sorte, amigos. 130, dorsal número 130, Citroën AX GTI, Lucas de las Heras, Antonio de las Heras. Más vehículos participantes, dorsal número 131, Julio Vilariño, Yanira Vilariño, competindo baixos con a escudería organizadora, Escudería Miño Lucense, organizadora deste 46º Rally Optimil Pro San Froilán. Qué lástima de que o día haya empezado con unha neutralización, pero qué bonito vai quedar un día de mañá para botar carreiras por aí. Mañana a darlo todo, correr como si fuera robado y venga, para adelante, es lo que hay. O importante é non roubar nada, correr como se fuera robado, pero non roubar. Exactamente, para non ir preso, por lo menos. Se non está o bello cárcere de Lugo ben preto de aquí. Está cerca, sí, pero nada, mañana pasalo ben e nada, disfrutar. Pois que disfrutemos todos con vos, sorte, amigos. Vale, gracias. Imos ao dorsal número 131. Julio Vilariño e Yanira Vilariño. David de la Fuente,
Carla Gómez con Peugeot 106 son os seguintes en chegar aquí a este... A ver si me abres... Ah, é que non daba aberto. Gracias. Que tal, David? Como estás? Boa noite. Bien, de momento bien. Bueno, non corremos nada, digo ya todos. Non houve treito, neutralización, unha lástima, pero... Aquí vimos a Lugo. A correr y a disfrutar. Aunque no se pudiera hacer el primer tramo, pues viene siendo como un rally normal. Ceremonia y corremos mañana. ¿Y dónde vamos a correr mañana? En todos los sitios que se pueda. Nosotros correr pocos, más de freno de mano, pero bueno. Bueno, eso xente tamén lle gusta. Sí, sí, parece que sí. Así aplauden moito. Bueno, pois que vaya ben, que haya sorte, que nos vexamos aquí mañán. Vale, muchísimas gracias. Igual. Sorte, amigos, dorsal número 132, abandona xa o podio, diríxese a Ramón Ferreiro, David de la Fuente, Carla Gómez. David de la Fuente, Carla Gómez, os seguintes en chegar, dorsal número 133, Rubén Rivas, Santiago Iglesias, Citroën Saxo VTS. Hoxe non houve rally, é mañán. Hoxe para que veñades aquí, para que a xente vos aplauda, para que disfrutede con vos. E mañán, o tema de correr é mañán, non é hoxe? Bueno, primeiro que os que tuveran o problema que estean ben, e despois, pois nada, empezamos mañá, correr o que se poida, e dentro das nosas posibilidades facer o mellor posible. Era unha maneira de falar, evidentemente, o primeiro a seguridade que este todo o mundo ben, pero mañán queda moito rally, sabendo que, bueno, pois os danos só son materiais, non se fale máis. Mañán a botar carreras por aí a pasalo ben. Correcto, intentaremos facer disfrutar a xente e nada máis. Aí vou estar eu véndovos, a ver se é verdad. Sorte. A ti, gracias. Gracias, dorsal número 133. Aí o temos con ese Citroën Saxo, Rubén Rivas e Santiago Iglesias. Máis vehículos, dorsal número 134. Estamos chegando xa ao final desde a chegada do primeiro día de competición para algúns. Non houve primeiro día de competición, pero mañán será outro día. Mañán volva a ser o sol outra vez. A ver, se Dios quere. Bueno, que vamos a facer mañán? Donde está a clave do rally? Donde vas a disfrutar máis? Cal é o tramo que máis che gusta de mañán? Me gustan todos. Intentar acabar y que no se lastime nadie y bien. E vir aquí, tomar unhas Coca-Colas, rir un pouco, contar uns contos e pasalo ben, ese é o fin. Sí, correcto. Pois sorte, amigos, e mañán vémonos aquí. Vale, gracias. Sorte, aplauso para ele, 134, con Peugeot 106. Aitor López e José Luis Mariño. Dorsal número 135, xa temos aquí a Carlos Rodríguez e a José Rodríguez. Finalizando o primeiro día de competición sin carreiras por medio, pero mañán quedan 9 treitos. Sí, a ver o que podemos correr e a ver como vai a cousa. A quen lle queremos botar carreiras? A nós mesmos, acabar. Ese é o mellor rival, é un mismo para medirse. Sí, tal cual. Vamos a ver que tal o faz, mañán estaremos pendientes de vos, a ver si acabades o rally e podedes disfrutar del. Ese é o objetivo. Pois que se cumpla, sorte. Gracias. Imos ao dorsal número 135 con este Peugeot 206, Carlos Rodríguez e José Rodríguez. Máis vehículos da marca do doble Chevron. Dorsal número 136, competindo do escudería Berberecho, supoño que iría desde Noia ao alrededor. Casi, Oza Cesuras. Oza Cesuras, ben, Oza dos Ríos Cesuras, moi ben. El de Noia, perfecto. Dorsal número 136, tiñámoslo aquí, tiña anotado Marcos Agrafojo e Iván González. Hoxe non houve rally, Marcos. No, bueno, os tramos estaban sucios, houve incidentes, esperemos que estén ben os compañeiros, nada máis. Bueno, mañán que vamos a plantear? Como vamos a disfrutar deste pequeno saxo polos treitos da capital lucense? Facer kilómetros, pasalo ben e intentar correr o que se poida. Pois nós vamos estar pendientes de vos, a ver se corredes o que se poida ou non. Despois tomamos nota e ao final aquí, o que non corre o que poda, paga a conta. Vale. Ok. Sorte, amigos, que vaya ben. Gracias. Imos ao dorsal número 136, Marcos Agrafojo. Máis vehículos participantes, dorsal número 137, Miguel Iglesias e Iván Muiño. Bueno, mañán vai haber un bonito rally con unha bonita loita cos treitos que van a estar complicados.
Sí, eso parece que están complicados y bueno, a pasarlo bien, disfrutar de los tramos y bueno, hacer lo que se pueda. O que se poida que vaya a ser. Terminar, esperemos. Estar aquí mañana por la noche. Esperemos que terminar, pero algunha carreiriña máis vamos a botar ou non? Lo que podamos correr, intentaremos correr. O que toque. O que toque, sí, o que toque mañana. Bueno, pois que vaya todo ben. Sorte, amigos, a descansar. Vale, gracias. Adiós, 137. Miguel Iglesias e Iván Muiño co Peugeot 106. Máis vehículos participantes. Quedan non só 12 vehículos para finalizar a proba. Aquí temos dorsal número 138, Aitor Cópez e Lúa López. Como estamos, Aitor? Moi buenas, Fran. Encantado de volverte a ter aquí. Eu a ti tamén, encantado de volver a vervos. A pena que non botases carreiriñas hoxe. Bueno, as cousas son así. Mañá hai que intentar que salga todo ben e non máis. Seguro que sí, mañán vai a amanecer un bo día, seguro, aínda que os tramos ao mellor están un pouco complicados, pero vamos a disfrutar de 9 treitos cronometrados que van a dar moito de sí. Esperemos que sí. Pois descansade, comede algo, repoñede forzas, que mañán xa, ven logo. Perfecto, moitas gracias. Sorte, amigos. Imos ao dorsal número 138, Aitor Coto, e Lúa López, con Citroën Saxo VTS, iba a decir Citroën 106. Teño a cabeza xa. Dalle un poquinho máis para baixo, por favor. Temos aquí o dorsal número 140, Samu Hortas e David Oval. Que hoxe non podemos correr por tema de neutralización e que se fai un pouco repetitivo. Estou contando sempre o mismo a todos os pilotos, pero é unha lástima. Mañán que vamos a facer? Pois intentaremos correr o que nos permitan os tramos e a ver que como damos dado espectáculo aquí a xente que nos van a animar. Habrá que botarlle carreiras ao outro Corsa tamén. Bueno, a ver, ese vai estar algo máis difícil. Algo máis potente. Bueno, nunca se sabe como son as cousas. Sorte para mañán, que vaya todo ben, que descansede. Muchísimas gracias. Imos a dorsal 140. Quédanos tan só 11 coches por pasar por aquí. Máis vehículo participante, dorsal número 141, David Novoa e Carolina Bullo. Como estades, compañeros? Nada, aquí pasando frío, porque hacía frío antes. Bueno, aquí en fría antes, Lugo é un pouco complicado e ainda por riba non temos o calor do treito cronometrado. Non podemos disputar o treito, unha lástima. Una lástima bastante grande, porque la verdad que íbamos con ganas. Bueno, pois as ganas hai que guardalas para mañán, hai que pelexar. No queda otra, porque si no disfrutamos hoy, habrá que disfrutar mañana. Suerte para mañana. Gracias. Miguel Vázquez de Esperanza Galloso co dorsal número 142 que chegan aquí xa. Bueno, vamos a falar de o rally de mañán, que é o que toca. Sí, vamos a falar de mañá, porque o de hoxe, por desgracia, quedámonos cas ganas, Bueno, competición automobilística non hubo, pero aquí é unha performance bastante ben montada para que vos podedes pasar por aquí, que vos aplauda a xente e disfrutar un poquinho tamén destes intres que tamén son rally. Sí, é moi importante acercar un rally á ciudad, que a xente o vexa, isto mola, fai-nos sentir importantes, isto está moi ben, Bueno, amigos, pois importantes sodes todos, co cal esperemos que mañán se dé unha boa carreira, que nos vexemos aquí ao final e podemos contar como foi. Sorte. Seguro que sí, gracias. Aplauso para eles, dorsal número 142, Miguel Vázquez Esperanza Galloso. Máis vehículos, 144, neste caso dorsal nas portas de Óscar Rodríguez e Carlos Guitián competindo coa escudería organizadora Miño Lucense. Como estamos, amigos? Ben, moi ben. Algo nerviosos, pero bueno. Bueno, pero non fai falta nervios, que non hubo carreiras. Non se pode botar unha carreiriña aí. Foi unha pena, pero bueno, é o que toca. Bueno, mañán onde vamos a poñer o punto sobre aí? Láncara e Gollán. Gollán é o da casa. Ainda por riba escolles dous, eres valiente. Non dices, no, aquí no da casa, no, Láncara e Gollán. E cuidado con Guillar ou con Poncho, que se poñen tercos tamén lle atacamos. Bueno, has de intentar. Bueno, amigos, sorte, a descansar, que vaya todo ben. Vale, muchas gracias. Imos a logo dorsal número 144,
Óscar Rodríguez e Carlos Guillán. Máis vehículos participantes, dorsal número 145, Borja Besteiro, Rodrigo Rey. Vamos a intentar abrir o Citroën aí que xa non sabía nin como abría, non me acordaba. Xa fai tempo que non subes nunca. Moitos anos, a verdade. Bueno, como foi a cousa? Hoxe non houve treito, pero bueno, a sensación de volver a poñer a funda de, pois, por lo menos ir a pasar ali o treito vir de volta e esperar a mañán, como está ese corpo por dentro? Bueno, había ganas de correr, pero nada, a ver si mañá se dá mellor o día e podemos correr. Dende logo que se vai a dar mellor, quedan 9 tramos, co cal vamos a ver como se disfrutan e que tal vos vai a vos. Vale, pois xa os vamos vendo e a ver se podemos correr os 9. Seguro que sí, sorte, amigo. Venga, gracias, igual. Que vaya todo ben, dorsal número 145, David González, perdón, 145, Borja Besteiro e Rodrigo Rey Lamas. Más vehículos participantes, dorsal número 146, David González, Laura Díaz. Como estades, compañeiros? Ben, todo ben por aquí. Bueno, hoxe non houve treito cronometrado, pero mañán queda moita tela que cortar. Sí, con máis ganas para mañá. Que vamos a facer? Donde poso o ollo? Cal é o treito máis que me che gusta? De momento vou probar todo, así que a ver que pasa. Pero bueno, Láncara quizás. Nós vamos a estar aquí pendentes do que fagades e unha vez que rematedes o rally vamos a falar con vos a ver que tal vos foi, vale? Perfecto, moitas gracias. Sorte, amigos. Dorsal número 146, David González, Laura Díaz. Máis vehículos participantes, dorsal número 147, Marcos Pinto e Moisés Porriños. Marcos, Moisés, bueno, mañán presentes un bonito día de rally. Pois intentaremos, que seña mellor que hoxe. Bueno, hoxe non foi ben de todo, pero para algúns, o mellor mañán é para outros. Pode ser. Mellor que non seña, pero... Bueno, amigos, id a descansar que xa non son horas. Mañán queda moito rally por diante, esperemos que brindades un bo espectáculo e disfrutar con vos. Vale, gracias a vos. Imos a dorsal número 147, Marcos Pinto, Moisés Porriños, con este Citroën Saxo VTS. Máis participantes, estamos chegando a parte final da lista de inscritos, dorsal número 148, Adrián Ron Eloy Fernández. Adrián, Eloy, como estades? De momento todo ben. Bueno, mañán pinta unha carreira bonita, vai a ter de todo, tramos complicados, inclemencias meteorológicas, e non sabemos que máis. Que vades a aportar vos? Bueno, vamos a intentar ir algo de menos a máis. A ver, se chegamos á noite, que creo que os da noite van se nos dar ben. Pois estamos moi pendentes de vos a ver que pasa, disfrutaremos co que vos pagades. Sorte. Gracias. Imos a ver con o dorsal número 148, a bordo dese Peugeot 205, Adrián Ron Eloy Fernández. Xa temos a máis pilotos no podium. Dorsal número 149, Adrián Fernández e Adrián Carral, os Adriáns, no 205, como estamos? Bueno, algo nerviosos, pero ben, é a primeira vez que corremos e tal. Entonces, A primeira vez que corredes, pensades o tramo non é rally como é iso. vaya, pero bueno, importante pasarlo ben, a ver mañá, esperemos. Dende logo que si, vamos a quitar eses nervios de encima, vamos a disfrutar do rally que ven o merecedes seguro. Vamos a vernos aquí ao final do rally para contar como vos foi, vale? Vale, pues gracias. Sorte. Gracias. Imos a loco dorsal número 149. Adrián Fernández e Adrián Carral con Peugeot 205. Temos aquí xa o último vehículo da caravana da lista de inscritos do rally co dorsal número 151, Marcos Ponce e Lucía Ponce. Boas noites, supoño que pai e filla. Estou no certo ou non? Sí. Bueno, cantas carreiras levamos? Es la primera. A primeira? Bueno, que sensacións che dá? Non correches o tramo, pero bueno, de enlace, demais... Bueno, bien, va bien,
Ya en los entrenos ya no se perdió prácticamente nada y la vez que se perdió nada, se encontró muy rápido y bien. Esa é a clave dos vos copilotos. Pódese perder calquera, pero hai que encontrarse o máis rápido posible. Lucía, que sensacións tes no teu primeiro rally? Como tes o corpo por dentro? Bueno, nerviosa, pero bien, dentro de lo que cabe bien. Bueno, mañá vamos a disfrutar moito e seguramente faredes un bo rally e teres unha boa experiencia para poder contalo ao final. Aparte, bueno, el rally este, más que nada, que se lo vengo a dedicar a mi tío, que por desgracia falleció, fue que, bueno, hicimos un rally él y yo. De hecho, bueno, lo llevo aquí en el parasol y nada, este rally va por él y hay que acabarlo sí o sí. Pois ese é o objetivo, vamos a estar moi pendientes de vos a ver se o cumplides e vamos a aplaudirvos por elo, se non vamos a animarvos para que fagades outro máis. Sorte, que vaya todo ben. Muchas gracias. Pois imos alá co último vehículo participante nesta 46ª edición do Rally San Froilán Optimil Pro. Con isto péchase día de competición na última proba puntuable do campeonato. Decía, na última proba puntuable do campeonato galego de rally de asfalto, este 46º Rally San Froilán. Mañá, toda a xornada de competición prevista e ao final do rally, ás 9:20 da noite, chegará aquí o primeiro clasificado, o dorsal número 1, e a partir de aí daránse os premios correspondentes a todos cada un dos mellores clasificados. Gracias por formar parte do Rally San Froilán, gracias por disfrutar co deporte do motor en Lugo. Saúdos e moi boa noite a todos, pendentes do rally e pendentes das redes sociais de Escudería Miño Lucense, donde vos vamos a contar todo. Saúdos, feliz venres a todos, chao.